Bom dia, obrigada pela presença a todos que estão aqui, obrigada pela equipa técnica que nos está a retransmitir. Bom dia aos que tenho aqui ao meu lado na mesa, que são o professor Dr. Elias Torres Feijó, da Universidade de Santiago, Rui Lourido, pela UCLA e pela Comissão Temática da CPLP, o Luís Fontella, companheiro, docente de portugués, e profesor tamén de portugués numa escola de adultos da Coruña. Iso, falta-nos a Valentín García, que excusou a súa demora e chegará en breve. Entón, vamos ir comezando para non atrasarmos todo o programa. Como ele sería o último a intervir, non vai interferir moito nas intervenções dos outros, entón comezaría Elías Torres do Grupo Galabra, que ven hoxe como investigador dos temas de literatura, cultura e lingua galego-portuguesa desde longa data, cuxos títulos e honores e publicacións non podemos relatar porque non terminaríamos máis, e ao cual agradecemos moitísimo a presenza, e tamén salientar que agora mesmo está como decano da Facultade de Filoloxía, e, por tanto, que leva moitos anos nestas lides de estudar o relacionamento galego-portugués con moito empeño e tesão, entón, pois, el será o que nos abra esta mesa. Ten 20 minutos cada un, espero que non irei anunciando, mas non trapasen moito o tempo, e depois teremos un pequeno debate con os presentes e intervencións de quen quixer intervir. Sen máis, do paso a Elías e depois seguimos co resto dos relatores. Bon día e obrigadas. Bon día e obrigado, cara profesora Antía Cortizas. Comezo por cumprimentar as persoas con quen teño o prazer e a honra de partillar esta mesa redonda, e tamén non quero deixar de cumprimentar as persoas que están amablemente asistindo a esta mesa, algunhas das quais coñezo de longa data, e é para mí tamén un placer revelas neste ámbito. Temos 20 minutos, eu espero non esgotalos e espero cinxirme a 15. Pedirei á moderadora que aí por os volta dos 12 minutos, se o estimar oportuno, faça unha dura advertencia para que eu vá calando. Comezo tamén por recomendar hoxe mesmo unha entrevista que aparece no portal galego da lingua a Xosé Ramón Pichel, que penso que ilustra perfeitamente probablemente o sentido ou os sentidos que unha mesa deste tipo pode ter, para que agradezo moito o convite que me foi enderezado pola Comisión Temática e pola Academia Galega de Lingua Portuguesa. Non vou estenderme nel, simplemente recomendo que así sexa. Gostarei tamén de cumprimentar o secretario xeral de Política Lingüística cando el chegar. Eu, fundamentalmente, o que quero contarlles é unha cousa que me aconteceu hai uns días, porque, como ben dixo a profesora Antía Cortizas, son tantos os anos de pregazón con estes asuntos que non teño maior vontade de apostolado. Probablemente máis de reflexión ou de, até non sei se de anedota sobre as actuais circunstancias. Non podo deixar de indicar que, coa diplomacía e o respeito debidos, este tipo de actos móvense sempre nunha duplicidade. O que é o desexo e a realidade e, vamos a utilizar esta expresión, o sentido florentino das relacións que a pouco conducen. A estas alturas do campeonato, eu non estou xa con moita pachorra para florentinadas. E, obviamente, nunha fala deste tipo, pois, supoño que haberá que integrar o que xa podemos denominar, tal vez con sentido bíblico, a lamentación reintegracionista. Que pena que... Ben, isto vai depois a beneficio de inventario e continuamos a nosa vidiña. Eu acabo de chegar hai uns días de Mozambique. Para viaxar a Mozambique, desde Santiago de Compostela, a capital da Galiza,
espero que cada vez máis unida á Unión de Cidades Capitais de Lingua Portuguesa, eu devo apañar un convoio que é regional ás 7:30 da mañá, hora española, que chega, se for puntual, ás 8:33 a Vigo, con grande tensión no convoio, porque se el chegar atrasado, as persoas que están a apañar ese convoio, na realidade, van para o Porto, ou seguen viaxe para Portugal, e ten que mudar de estación, chegan a Urzaiz e ten que ir a Vigo guixar, correrías, taxis ávidos, e algunha persoa que pola súa idade e as súas problemas de mobilidade non vai apañar o convoio. Convoio que antes, eu son de Tui, paraba en Redondela e en Tui, e agora non para. Con grande correría e suor chegamos mesmo xa co billete na mão, ás 8:53, o convoio parte ás 8:58, e viaxamos 2 horas e 22 minutos, 2 horas e 20, 2 horas e media, e chegamos a Porto Campañá. Son as 10:30, hora xa portuguesa. Hora galego-portuguesa. Naturalmente, tomamos un café, esperamos un pouco, porque temos que apañar o convoio 13:32, que nos leva para Lisboa, onde chega ás 16:22 e onde, depois de algunha outra correría e algún taxi, apañamos no aeroporto Humberto Delgado, Lisboa, o avión que nos leva a Maputo. Depois a viaxe continuou para Nampula, a illa de Mozambique, etc. Non ven o caso. Como poden reparar, foron 12 horas para chegar a Lisboa. Esta é un encontro de lingua portuguesa, economía e desenvolvimento sustentable. Se alguén quiser saber o que é o desenvolvimento sustentable, deite contas. E a volta? A volta ten máis prácida, máis pracerosa. Regresamos, apañamos o avión ás 8:25, hora de Maputo, que coincide coa hora española, e chegamos ás 6:30 da tarde a Lisboa. 6:30, hora portuguesa. Saio do avión con saudades, xa nin con invexa, ouzo as persoas que están ali a dizer as ligazóns pro Porto por aquí, porque eu podería ter apañado o avión da ligazón Lisboa-Porto. Mas para qué? Para ficar no Porto. Ou para apañar o segundo convoio que hai no día, Porto-Vigo, que chega ás 9:30, hora española, 9:30, hora española, a Vigo, mas xa non hai ligazón para ningunha outra cidade galega. Acabou. O que teño que facer é apañar o convoio das 10:09, que saiu con atraso das 11:15 da noite de Lisboa para o Porto, chegar ás 2:30, 3 menos un cuarto da mañá á estación de Campañá, cruzar a rúa para dormir 3 horas no hotel que está lá enfrente, o Poveira, e ás 8 da mañá apañar o convoio que me levará a Vigo, porque non para en Redondela, e non podo apañar o convoio que ven de Vigo para Santiago de esa hora. Entón, tengo que ir a Vigo e apañar o regional que ás 12:30 da mañá sai, ou da tarde, como quixeren, neste caso de da mañá, sai de Vigo para Santiago de Compostela, onde chega ás 14:03. Acabo de sintetizarlles ao desenvolvimento sustentável das relacións galego-portuguesas e alén. Isto é gritante. Isto é gritante. E sabémolo. Sábeo todo o mundo que é gritante. Quero utilizar o convoio, porque é, en termos de desenvolvimento sustentável, o medio de comunicación máis exequível. En todos os sentidos. E vou, con bastante má consciencia, apañar os avións que me levan a Maputo. Vou por razóns profesionais a Mozambique. Ainda lembro que un asesor do presidente Obama e agora do presidente Biden dicía que el, ao final do ano, deitaba contas da súa pegada de carbono e entón pagaba en árbores o que esa compensación. E alá cheguei, e alá fun, e alá traballei. Obviamente non están interesados, nin eu vou contar a que fui. Fui por razóns académicas,
de intentar algún tipo de relacionamento, entre outras cousas, de intentar apoiar a existencia de mestrados e doutorados lá, para que non teñan que depender desta Europa eurocéntrica. Espero que a CPLP contribúe económicamente con bolsas e con apoios e axudas a este tipo de desenvolvimento que estamos facendo. Ora, se estas foron as dificultades que eu tiven en termos de ligazóns, en termos de comunicación, piores que as que tiña na miña infancia en Tui, piores que as que tiña na miña infancia en Tui. Con saudade vexo tamén sempre a estación da miña terra. O relacionamento que eu tiven cos meus colegas mozambicanos a quase 10.000 kilómetros foi sempre do mesmo modo que estou a falar agora. Exactamente como estou a falar agora. Hai grabazóns, teño aquí unha de Radio Mozambique, por se quiseren ouvir, deste modo. Mesmo a custo do propio prestixio persoal, porque as persoas poden pensar que eu estou tentando macaquear un determinado portugués ou simplesmente non sei. Rapidamente referiríme despois a isto. E por escrito, na norma común. Na norma común. Coas nuances propias, cos matices propios da miña galeguidade. Mas na norma común. Non se pretenda outro tipo de relacionamento. É falso e é unha mentira, en termos escritos. Na oralidade tamén, porque, e aquí está o nó gordiano, a questón é se estamos dentro ou fora dentro deste ámbito de relacionamento. É unha questón de lealdade. A lealdade exixe que cando un diz que está dentro do mundo que se coñece, do mundo de lingua portuguesa, de lusofonía, eu a estas alturas do campeonato tamén non discuto nen os nomes, non me perco, digamos, nas florestas que non nos conducen a ningún lado. Eu entendo e enténdome dentro da lingua común cos pormenores que quererei manter sempre da miña propia galeguidade. O meu grande contributo á lingua portuguesa non é só contar o que moitas persoas descoñecen, que a lingua común nasceu aquí. É tamén contar que nós temos unha forma de estar no mundo, un modo de entender as cousas, un modo de pronuncialas, de relacionarnos con elas, que nos fai verdadeiramente ricas dentro do quadro da lingua portuguesa. E lá estiven con amigos intelectuais de primeira fileira, mozambicanos, un dos meus grandes amigos que me convidou a xantar, que coñece a Galiza, que é un apaixonado tamén da nosa terra, falábame das Rías Bajas. Eu tive mágoa, porque o problema non é del. O problema é noso. E eu dicíalle, oso, Rías Baixas. Desculpa, é que como sempre vexo lá Rías Bajas. A miña profesión, tive esa fortuna, levoume a moitos cantos do mundo de lingua portuguesa. É un dos privilexios que sempre agradecerei a miña presenza na universidade e falo cun certo pasado, porque ten un certo ar de balanzo tamén. En Macao, en Cabo Verde, no Brasil, en Portugal, naturalmente, como digo, falei sempre así, mesmo a custa desa especie de prestixio persoal, individual que un pode ter, cando lles podo garantir que quen nascíamos en Tui xa éramos capaces de imitar sotaques do outro lado, até porque cruzábamos de maneiras legais e algunha menos legal para outro lado en máis dunha ocasión. E había moita relacionamento neste tipo de cosas. Cando falo de ilegalidades, falo de cruzar a nado, por exemplo, nadando o río Miño. Tiven esa fortuna e presidín a máis importante e alta institución académica durante 6 anos, que tamén fui vicepresidente da Sociedade Internacional de Lusitanistas do mundo de lingua portuguesa. Sempre me entendín, mas desde dentro, e desde a lealdade de dentro, e obviamente interiorizando os avanzos, os acordos, os modos en que a lingua común foi desenvolvéndose. Há aspectos que vale a pena percorrer no noso relacionamento.
Há, por exemplo, un mundo que se está abrindo, e agora quero falar tamén de economía, en termos de inteligencia artificial, que ten que estar exixindo nas universidades, e eu falo da Facultade de Filoloxía, un ayornamento rápido e extraordinario, non só para estarmos a par, mas tamén para comprender criticamente en máis dunha ocasión ou oportunidade o que aí está vendo e tirar as máximas potencialidades do noso vínculo. Como digo, nascín en Tui, e antes, na miña infancia, aquela infancia dos anos 60 e 70, nós tiñamos grandes barreiras cos do outro lado. A grande barreira era a lingua. O noso era español. O deles era aquel portugués. Ainda teño presente que a primeira palabra que eu ouvín, non sei se foi dita por unha galega ou por unha portuguesa. Era unha persoa, unha señora Díaz, que estaba nunha casa e que escoitei inda, a inda. E fiquei sempre enredado na miña mente con aquela palabra e nunca máis soube quen a dixera. E ten un certo simbolismo esta idea que lles transmito. Agora a baliza é o galego. Agora a baliza é o galego no ámbito do relacionamento galego-portugués. E eu que sei que xa non se poderá entrar pola porta co que debería ter sido a unidade escrita galego-portuguesa, e podemos desenvolver iso, o menos solicito que entre pola xanela, e estou reproducindo unha sentenza galega que é deitado pola porta, entra pola xanela, que se aproveite polo menos a Lei Paz Andrade, o mesmo decreto de plurilingüismo, para polo menos facer o que hai máis de 40 anos, cando se recuperou unha certa liberdade na denominada transición española, comezaron a facer as profesoras e os profesores de galego, que era introducir na materia lingua e literatura galega, con toda a normalidade, textos de Camões e de outros. E iso foi banido. Solicito que o que se deitou fora pola porta entre pola xanela dun convivio sen pasados, sen ningún tipo de retaliacións, simplesmente co optimismo de saber que en termos de economía e de desenvolvemento sustentável estamos sentados sobre un tesouro que debemos aproveitar. Non nós, elites culturais, intelectuais e profesionais, que nos podemos manexar polo mundo de diversas formas. É un pobo a quen lles está sendo negado todas esas posibilidades. Pobo, aliás, que contorna, obviamente, este tipo de relacionamento históricamente. Son de Tui e vin con que normalidade se relacionaban históricamente galegos e portugueses naquel mundo. É crítico. Non veño aquí simplesmente a dicer todas as posibilidades que temos. Non veño tamén, non me corresponde, facer unha especie de avaliación simplesmente de pasado. Se o contei e contei esta historia é porque podemos pensar colectivamente, coas diferenzas existentes, coas legitimidades de cada quen, nun proxecto común de futuro. Só que hai que actuar políticamente para iso. Hai que actuar políticamente. Non pode ficar na retórica. Cando o Dr. Ángelo Cristóbal me convidou para estar nesta mesa e eu non son unha persoa relevante, dubidei. Fago por amizade, pola causa, mas estou farto xa de tanta retórica. 40 anos pasados. No meu caso, 47 dos 59 que teño dedicados á causa da lingua. E estamos cada día peor. Por último, e acabo, nun traballo de investigación, xa que estou aquí como investigador, forte, feito sobre o relacionamento de persoas que visitan Santiago de Compostela e a Galiza, a preguntas digamos, de cuestionarios longos e tal, un dos ámbitos de investigación é o mundo portugués. É dicir, as persoas portuguesas, tamén as brasileiras, tamén as que veñen do resto do Estado, que visitan Santiago de Compostela. Estamos agora facendo o traballo de campo 10 anos máis tarde, o que os dados que lles dou son de 2014 e 2015. Parámetros de cultura referenciados por persoas portuguesas cando se lles pede de maneira indirecta como ollan a Galicia e como se senten eles en relación a Galicia. Parámetro número 1.
o espazo, a paisaxe, 24%. Parámetro número 2, tempo, historia, tradición, 20%. Parámetro número 3, hábitos, costumes comuns, 19%. Parámetro número 4, a identidade, 17%. Parámetro número 5, a lingua, 9%. Esta é a realidade. A realidade é esta. Frente a toda a retórica, esta é a realidade. Aínda ben que nos resta a paisaxe, o espazo, a identidade, o tempo, a historia, a tradición, os hábitos, os consumos. Porque estamos en lingua no 9% e na ligazón peninsular 4%, e mesmo na afectividade, galegos nosos irmãos, 3%. Galegos con fortuna, porque normalmente é unha identificación máis xeral de españois. Esta é a realidade. Conclúo para falar de lingua portuguesa, economía e desenvolvemento sustentável, que se estarmos aquí é porque entendemos que hai unhas posibilidades reais que temos que desenvolver. Se a nosa acción, se a nosa mentalidade vai ser a de dar voltas e non tomar decisións políticas que non teñen que ver con posicións partidarias, son políticas. Pode ser un independentista ou pode ser unionista. Estamos falando do benestar e da cualidade de vida dun pobo e das súas posibilidades, entón vale a pena avanzar. Se quixermos ficar na retórica, eu, agradecendo moito o convite, prefiro non voltar a unha actividade deste tipo, con todo o respeito para as persoas que nos están ouvindo e, naturalmente, para o noso coordenador cultural da Unión das Cidades Capitais de Lingua Portuguesa. Sempre falta aí unha palabra que non consigo dizer. E máis nada, obrigado pola paciencia que tiven. Obrigado. Ben, obrigada, profesor Elías, cumprindo certiño o tempo. E pasamos agora ao profesor Luís Fontela, que ven pola Asociación de Docentes de Portugués na Galiza e que presentará tamén a súa ponencia de portugués instrumento para o desenvolvimento. Ben, vamos lá. Bom, antes de máis nada, agradecer a presenza de persoas, quer do Partido Socialista, do Bloco e do Partido Popular, tamén persoas da Dirección Xeral de Relacións Exteriores, evidentemente os meus colegas da mesa de debate, e eu vou tentar falar de economía sendo de letras, falar de desenvolvemento sendo dunha materia onde realmente nós o que sempre dicemos que pastoreamos ideas, non é? E pastoreamos formación de persoas que acrediten, non é? Que poden progresar académicamente e ter un futuro máis digno. Este é un pouco a perspectiva das persoas que somos de letras, desculpen se me coloco así. Falando da lingua portuguesa no mundo, há uns lugares comuns, eu vou tentar dar un pouco os lugares comuns que máis ou menos nos poden colocar nunha perspectiva para falar do ponto de situación onde que se encontra agora o ensino de portugués na Galiza e que poderíamos facer para mellorar a situación actual, que xa veremos cual é. Ben, quanto á lingua portuguesa no mundo, aí están os dados, non é? Xa sabemos máis ou menos, 280 millóns, quinta lingua a nivel mundial, sabemos que vai crecer, sabemos que a África vai ser un foco a considerar desde xa e que, nese sentido, o portugués é considerado xa, para os que traballamos con isto, unha lingua pluricéntrica. Por tanto, isto ten moito a ver coa sala de aulas, non é? Non é só o portugués de Portugal, non é só o portugués do Brasil, é o portugués da África, que está aí. Ben, quanto a Portugal e a Galiza, só coloquei así noticias dos últimos 2 meses que pesquisamos entre os socios do noso colectivo. 1 de cada 3 euros de investimento é portugués. 1 de cada 3 turistas é portugués. E haberá moitos, 1 de cada 3 o que quiseren é portugués. Non é? Ben, a pregunta que se faz é, vendo isto e sendo a lingua o 9% do interese que temos non é real frente á retórica, veremos se interesa promover a lingua portuguesa. Ben, quanto á migración das persoas que moran no noso país ou na nosa comunidade, que son de outros lugares, podemos ver que Portugal continúa a ser o primeiro lugar entre os migrantes,
Portugal e Brasil soman exactamente, máis ou menos, a mesma cuantidade de persoas que Venezuela e Colombia. Quero colocar aquí esta imagen, que xa falou Elías de outra maneira, da ligazón. Estas son as luces que se ven de noite como satélite onde moran as persoas, non se conseguen ver ben. Entón, a questão da ligazón do convoio, creo que xa o Elías falou, eu tamén quería falar dela, mas xa ficou aí. E a pregunta que se faz aquí, que se coloca é: existen políticas públicas para favorecer que este Portugal é o primeiro lugar continúa a ser, ou se conseguen ver aquí esta gráfica, como creceu aquí Portugal e depois comeza a descer. Non coloquei a gráfica da Venezuela, porque sí que existen políticas públicas para que veñan venezolanos a morar na Galiza e para que se asenten, e colombianos, o cual está moito ben, mas a pregunta que se coloca aquí nun acto da CPLP é: existen as mesmas políticas públicas para favorecer o mesmo no outro espazo onde podemos crecer? Ben, continuo con dados só dos últimos 2 meses. 50% de traballadores transfronterizos de toda Europa están entre Portugal e Galiza. Depois ficará por aí, poderían clicar en todas estas capturas de ecrán. Sindicato Ferroviario pede convoios con Portugal. E o director da ST, cousas que as persoas que se dedican a política xa coñecen, informa de que metade destes traballadores están aquí, na Europa. Ben, quanto á lingua portuguesa e o seu lugar no espazo do ensino galego, nos colocamos un concurso, xa ano pasado, vamos repetir agora, que creo que o título pode ser elucidativo, Perdidos e achados, quer dizer, o que xa colocou Elías, de que tal vez o que non entrou pela porta poderá entrar pela xanela, non somos os da xanela, Queremos ser unha xanela de oportunidades. Entón, o portugués na Galiza é ensinado como primeira lingua, ao mesmo nivel do inglés, tamén como segunda lingua, ao mesmo nivel do francés ou do alemán, e tamén xa está a ser colocado como vehículo de expresión en seccións bilingües, por exemplo, matemática en portugués, coisa que permitiría o decreto de plurilingüismo, e, sobre todo, que nos interesa a nós agora, un crecimento que está a haber nos ciclos profesionais, en que pode haber saídas profesionais con persoas formadas, sabendo falar portugués, que poderían ir traballar a Portugal, tendo os coñecimentos que necesitan para traballar. Ben, tamén coloco a idea de que na materia de galego se poden incluir, e está aí no currículum para incluir, só que está no bloco 5, no último trimestre. Vamos lá a ver se dá tempo, Ben, a colocar conteúdos de lusofonía, e tamén vamos ver se iso non impede que os nosos alumnos non tiren un valor peor na Sabau, porque é unha cousa a colocar, Há moito currículo, mas há pouco tempo. Sabemos isto aquí a persoas de galego que saben do que está a falar. Ben, con respecto á relación con o galego non nos compete a docentes de portugués, nos fuximos dese debate, non é o noso debate, mas coloco aquí a idea de que sabemos que há un debate. E sabemos que há persoas que colocan estas ideas, linguas independentes, serán moito próximas, serán o mesmo. Nós, con moito próximas, já ficamos contentes. Por qué? Porque se son moito próximas, nós temos alumnos que entran na sala de aulas, obrigado a asistencia, temos alumnos que entran na sala de aulas cunha mochila onde ten un repertorio, onde ten unha serie de conteúdos que nós já sabemos quais son. Quer sexa porque falan apenas español, que tamén temos alumnos que só falan español, quer porque sexan de outros lugares ou porque a escola non está a facer o seu traballo, ou persoas que, efectivamente, ten como lingua materna o galego e ten un repertorio que nos permite avanzar moito rapidamente. Ben, coloco aquí o portugués na Galiza. Ten cualquer unha destas condicións, non é lingua materna, tal vez lingua histórica, tal vez para algún lingua de heranza. Para moitas persoas agora, coa mobilidade que está a ver, temos brasileiros na sala de aulas, temos portugueses, temos caboverdianos, temos argentinos que seu pai falaba portugués. Entón, estamos a falar de que a relación con que nós, os profesores, podemos nos enfrentar na sala de aulas é sempre partindo da idea de que o español é unha vantaxe, o galego é unha enorme vantaxe e vamos mobilizar as emocións que teñan a ver con o cariño, cos afectos que estas persoas que ven a sala de aulas ten con relación á lingua portuguesa para colocar en valor os coñecimentos que eles xa trazían, mas non estaban a usar. Ben, xa coloquei máis ideas. É evidente que hoxe en día é unha lingua de consensos, queremos que continue a ser así. Tamén reforza estruturas de outra materia, voltaremos a iso. Con respecto a isto que dicía, de que xa temos alumnos do Brasil, de Portugal, de Cabo Verde na sala de aulas,
tamén estamos a ser conscientes de que os conteúdos já ten que atender non só ao que eles tracen, sino ao que eles depois deberían colocar en valor dos seus países e tamén nós, non é? Falamos en literaturas, foi o ano pasado que a primeira vez como dicía Paulina, unha muller negra africana recebeu un premio internacional, non é? Que a colocou ao mesmo lugar que outros anteriores literatos, e nós traballamos un bocadiño iso na sala de aulas, de tracer uns mínimos de colocar o portugués no lugar de lingua pluricéntrica, falando de variedades, no mínimo, sei lá, as refeições ou o que for nos diferentes países, non é? Ben, esta complexidade que nos beneficia, na sala de aulas tamén se traballa, evidentemente, dunha maneira específica para Galiza, xa comeza a haber conteúdos, a que dixamos algúns, que son criados aquí, que son pensados para aquí, para esa realidade, aí deixo unhas dicas. Ben, e falando de pôr en valor os coñecimentos e do reforzo que pode trazer o portugués para as estruturas da materia de galego, non me vou estender, mas simplemente questões gramaticais evidentes, non é? Como o infinitivo conjugado, mesmo a colocación pronominal hoxe en día, non é? Já vemos do que estamos a falar, non é? Reforza estruturas que son básicas da gramática do galego, sí? E mesmo, non sei se foi no artigo de Pichel, que hoxe foi mencionado, dicía o profesor cando fala desta materia de galego e diz ben, como se diz esta palabra? Silla, diz o alumno, non, é cadeira. Non, na miña casa dicen silla. Ben, entra en discusión, non é? Na aula de galego. Na aula de portugués diz, como é isto? Cadeira. Ninguén discute. E cadeira portugués para ser cadeira portugués tamén na materia de galego, non é? Ben, isto é un pouco a idea. Traballamos moito a dilución de preconceitos, pensen que quer os caboverdianos, quer os brasileiros, quer os galego-falantes, continúan a ter preconceitos con respecto á súa lingua, isto é sangrante, non é? Ten vergoña de falar galego en público, ten vergoña e comezan a rir cando pedes para facer unha presentación en aulas, ten dificultades, se calhar o primeiro mes, en pasar de falar español en aulas unha brasileira ou un brasileiro, hai cousas que coñecemos, nós traballamos iso para colocar en valor eses preconceitos tamén de clase social, Ben, xa dice que colocamos en valor a procedencia e tamén a saída depois laboral. Con respecto á vantaxen, a velocidade en que se aprende é indiscutível, aí está esa imaxen da Escola de Idiomas de Lugo, non é? Un ano vale por 2 e é así que está colocado, non é? Pensen que en xinés o A1 demora un ano ou 2, sí, mas o A1 e o A2 se explican nun único ano na Escola de Idiomas en portugués. É unha evidencia o porqué, non é? Ben, facilita a entrada para estudos superiores, depois, se me der tempo, deixarei un vídeo divulgativo que fixemos con apoio da Secretaría Xeral, e mellora as saídas laborais. E nese sentido, aquí están algunhas noticias, non é? Alumnos que certifican co Camões Júnior, as probas de premio extraordinario en lingua portuguesa, e xa comeza a haber novos ciclos de pluri-FP no ensino profesional. Ben, quanto a dados, porque teño de ser un poquinho máis rápido, podemos ver onde que está o foco do que ten que continuar a crecer, onde está o indiscutível progreso para que isto chegue a toda a población. Onde está? No secundario. O secundario, xa se consegue ver nesta gráfica, non é? Destes alumnos que falaremos depois, este crecimento é no secundario. Hoxe en día no secundario, dos quase 6.000, non chega a 6.000, mas quase 6.000 alumnos que há a estudar portugués en 2022-2023, 4.050 son no secundario, e esta é outra gráfica que é evidente, non é? As escolas de idiomas xa preenxen, digamos, as necesidades, mas no secundario, onde está o crecimento, son 70 centros, 73, sobre 300 que há na Galiza. Ben, quanto a novidades do último ano, levábamos décadas con unha única escola aquí, o San Clemente, que daba ciclos profesionais en portugués, materias en portugués, que non son da materia de portugués, por tanto, informática en portugués, para entendérmonos, e finalmente, o ano pasado, con esforzo da nosa asociación, conseguimos un bocadiño que crecese noutros lugares. O ano pasado foron 7 ciclos, este ano serán 14. A DPX contribuiu facendo cursos de formación para que estes docentes pudesen certificar
e depois pudesen solicitar facer digamos, o proxecto de Plurifep para poder dar estas aulas en portugués. Estamos a ver aquí riscos profesionais, calderería e soldaxen, non é? Mobilia, design en portugués. Ben, estes dados do que está a falar podémoslos ver se depois der tempo. Espero que me deixe abrilo noutro lugar e depois, se der tempo, simplemente abrímolo. Ben, están recollidos pela nosa asociación neses dois sitios web e quería agora xa pensar un bocadiño nas posibilidades de futuro, porque nós consideramos que existe un escenario privilegiado, existe legislación que nos pode abrigar, existe interese social, existe avanzo tímido, lento, e a pregunta que se fase, as políticas públicas poderían ter un maior envolvimento? Ben, coloquei aí unhas balizas, non é? A Galiza fez algunhas cousas, é verdade, algunhas cousas, moitas que ten a ver coa retórica, a España fez algunha coisa, entrar na CPLP, mas a questón que a mí quero colocar unha imaxe que para min é impactante, a España entrou na CPLP, mas cando vamos pesquisar número de alumnos que estudan portugués na Galiza, a través do Ministerio, temos a función ver Galiza, todos os ensinos, todos os sistemas de ensino, inglés, francés, alemán, outras lenguas. Clicamos en outras lenguas e a comunidade que máis ten outras lenguas é Galiza. E quais son esas outras lenguas? É apenas unha, que non ten título no Ministerio para as estatísticas. Sí? Ben, podería ser unha crítica feroz, mas é que a crítica realmente nos estamos un bocado asustados co Ministerio con non coñecer o noso escenario, porque até onten no primario podíamos ter seccións bilingües porque a lei nos permitía ter máis materias que non só a de inglés noutras linguas, e coa nova LOMLOE desaparece a posibilidade de ter materias de portugués en primario. Por tanto, as poucas seccións bilingües que aínda hoxe existen é porque a Xunta permite incumprir a lei, falando as claras, sí? Neste espazo privilexiado. Entón, a nova LOMLOE eliminou o portugués, de facto, do primario. Poderá demorar máis anos ou menos, mas se non mudar a lei, o portugués non pode crecer no primario. Segunda noticia do Ministerio de Educación. Tiñamos unha lei en vigor, que ás veces é mellor non mexer, sí? Que permitía dar materias profesionais en inglés e noutras linguas. Non era específico de inglés. O novo rascuño, que vai ser aprobado o ano próximo, se nada acontecer, e eu veño aquí só a dizer, por favor, que acontece alguma coisa, sí? Se nada acontecer, colocará como lingua prioritaria e única o inglés. Por tanto, verse-á que acontece cos 14 ciclos que agora conseguimos colocar de portugués con este novo proxecto de lei. Verse-á o que acontece. Entón, ás veces, que este é un apelo público para que, por favor, alguén envíe información ao Ministerio de que aquí temos un escenario a protexer, un escenario a promover. Sí? E é verdade que o noso goberno ten feito cousas moito tímidas, mas isto é un pontapé na cara. Sí? Nós aquí non podemos traballar nin en primario, nin en ensino profesional. Entón, só para colocalo no lugar que corresponde. Non é? Ben, quanto a dados, xa para ir acabando, en educación primaria, 4 docentes e 50 alumnos en risco de desaparecer, como acabo de dizer. No secundario, 73 centros sobre o total de 300 centros, son 4.000 alumnos. Destes 73 centros, apenas 24 con especialistas, quer dizer, nós estamos nun momento de transición en que, grazas aos profes de galego, esta materia colocouse unha semente e esta semente comezou a crecer. Pode ser unha árbore, podería ser unha floresta, se há especialista, podería haber departamento, podería haber primeira lingua. Se non há especialista, é probable que fique, nalgúns casos, nun bonsai. Nos colocamos unha semente nun vaso, se só ten unha carga horaria de 4 horas a semana, non pode crecer. Se é un acrésimo a outra materia ou a outro departamento, non pode crecer. No momento en que é un especialista, o especialista, por interese propio, quer que creza, porque non quer estar dando música ou plástica ou o que for, quer dar a súa materia, non é? Iso para colocar evidencias. Ben, aí están os dados, en escolas de idiomas, é verdade que estamos
máis correctamente xa colocados, e nas universidades galegas nós non temos dados porque teríamos que comezar a ter outras sinerxias para acceder a eles, mas sin que sabemos, temos coñecimento de que nos CLM, nos Centros de Linguas Modernas, há sempre portugués, nos graus das 3 universidades há portugués, e para ir concluindo, isto ainda en tempo. Ben, insisto en que nós, para continuar a avanzar, precisamos de máis apoios. E se o goberno español e o goberno galego quer acompañar este escenario, quer sair da retórica, como xa dixo a primeira persoa a intervir, a primeira idea que colocamos aquí é reverter as mudanzas na legislación do primario do FP, creemos que é evidente, colocar o portugués como lingua de especial preferencia, no mínimo naqueles gobernos autónomos que facen fronteira con Portugal, estou a falar no mínimo da Andalucía, a Extremadura e a Galiza, non é? Dar autonomía a estes gobernos para que consigan xerir eles as súas áreas de linguas estranxeiras, iso que faría todo sentido, quer na LOMLOE, quer no rascuño do ensino profesional. E quanto ao goberno autonómico, aproveitando que o señor Valentín acabou de chegar, deixamos aquí unhas propostas de mellora, non é? Xa temos falado delas, sim, son imprescindíveis se queremos que a Paz Andrade comece a ser xa un asunto de prioridade no ensino. Falta, evidentemente, non falei da Lei de Acción Exterior, que xa está desenvolvida, quer dizer, a Lei Paz Andrade está a ser desenvolvida en moitos ámbitos, no ensino está a ser pouco evoluída, sendo optimistas. Entón, queremos colocar aquí 3 ideas prácticas, sin prematrícula en todas as escolas, que nunca deixe de ofertarse vagas de especialidade, porque é o que permite que aqueles profesores que colocaron unha semente posan tirar ese bonsai do vaso e a coloquen para que creza, planificación con algún tipo de decreto, que nós xa temos feito algún contributo, e cuanto á difusión dos conteúdos que xeramos con apoio da Secretaría, que o difundan, que non só promovan a xeración de conteúdos, sino que se difundan na televisión galega, por exemplo. Un conteúdo como o que vou colocar agora aquí para concluir. Dá tempo para colocalo ou xa non? Son 3 minutos. Sí? Ben, é un vídeo promocional que fala sobre o acceso á universidade, sí? Para encoraxar as persoas a que se matriculen, que se inscrevan en portugués. Ola, xente, eu son Antía, son de... Agora vai. Ola, xente, eu son Antía, son de Tomiño e estudo primeiro de Dereito e Administración de Empresas. Comecei a estudar portugués en primeiro de bacharelato como segunda lingua estranxeira e foi unha grande escolla. A materia de portugués é moito agradecida. A fonética requer un pouco máis de tempo. Ouvir e ouvir. Gosto do jeito que faz. E ouvir. Você sabe qual é o ritmo do português? E falar, e falar, e falar. Até nos a facer unha nova pronuncia. Depois disso, tudo pasa a ser máis simples. A gramática, para min, foi super fácil de recoñecer e moito familiar. Estudar portugués é como ter un déjà vu. Há cualquier coisa que faz con que pensas que xa tes vivido algo así. O ensino de portugués non para de crecer. Coñecer unha cultura próxima e ter competencia nunha nova lingua tan rápido é moito satisfactorio. E en todas as áreas profesionais é super valorizado o dominio de cuantas máis linguas estranxeiras mellor. Só por iso, escoller portugués xa sería unha ótima idea. Mas é que há moito máis. Cualquier que sexa a túa modalidade de bacharelato, con un pouco de esforzo está ao alcance da man ter unha ótima nota. Mas se pretendes facer un curso das áreas de humanidades, artes ou ciencias sociais, entón sería unha loucura non te matriculares en portugués como segunda lingua estranxeira. Non é por crear hype. Puntúa o máximo en todas as titulações. Olla o meu caso. Tive 9 na materia de portugués nos 2 anos de bacharelato e 8 na porque non Sabao. faz sentido, non é? O máis Simplemente agradecer teren visto un bocadiño os conteúdos que oxalá algún día saian na televisión galega, non é? Era só iso. Obrigada, Luís. Continuamos a cumprir bastante escrupulosamente os tempos. Perfecto, obrigadísimos a todos. Dou pasaxen agora a palabra ao Director Xeral Cultural da UCLA e da Universidade de Capital da Lingua Portuguesa e ao Presidente do Observatorio da China, entre outras funcións como historiador e colaborador con inúmeras universidades, que é o profesor doutor Rui Lourido, a quen cedo agora tamén a palabra.
E agradecemos novamente a súa presenza. Muitíssimo bom dia, obrigado pelo convite. É um prazer ser co-organizador deste encontro. Agradeço todo o trabalho feito pela Academia Galega de Língua Portuguesa, o seu presidente Rudzinho Soltelo e o Ângelo Cristóvão. Gostaria de... Olha, isto avança... Assim? Aqui. Ok. Muito bem. Portanto, obrigado também ao Diretor-Geral Valentim Garcia, da Junta da Galiza, Luís Fonteina Figueiroa e ao Luís Torres, que foram ambos extremamente não só pertinentes, como acutilantes, sendo a mensagem, na minha perspectiva, e da UCLA, necessário ser escutado por quem de direito e que se encontram pessoas nesta sala que podem fazer a transmissão dessa mensagem para que tenha realmente consequências. Esta comissão temática de promoção e difusão da língua portuguesa dos observadores consultivos da CPLP, é um nome muito extenso, no fundo o que pretende é criar sinergias entre instituições que já trabalham com a língua portuguesa. Estas sinergias envolvem 15 associações, a UCLA é uma única, já agora esclareço o porquê de UCLA com aquelas iniciais, porque todos se perguntam, porque o nome é tão complicado. Eu, quando, não sendo ainda da UCLA, eu sou historiador da Câmara Municipal de Lisboa e estou cedido à UCLA como diretor cultural da mesma. Portanto, eu sou historiador da minha formação, relacionado com a China, é a minha especialidade, mas UCLA significa União das Cidades Capitais de Língua Afro-Américo-Asiáticas. E, portanto, é uma coisa extremamente longa. Isto porque começou com 8 cidades, as 8 capitais. Hoje em dia são todas as cidades que têm interesses na cooperação com os países de língua portuguesa, com a África e com o Pacífico, onde está Timor, e com o Brasil, naturalmente. As associações podem ver os nomes da Academia Galega de Língua Portuguesa, a Associação das Universidades de Língua Portuguesa, que tem quase todas as universidades dos países de língua portuguesa. A associação, a última conferência desta UALP foi em São Tomé e Príncipe, há 2 meses atrás. A Associação de Professores de Língua Portuguesa da Galiza, o Conselho da Cultura Galega e uma série de, como vêm do Brasil, 3 instituições também. O próprio Museu da Língua Portuguesa do Brasil faz parte da nossa associação. Nesse sentido, aqui têm o desastre que ocorreu há muitos anos e que se conseguiu também com o apoio desta comissão a sua reabertura, e existe hoje novamente aberto ao público o Museu da Língua Portuguesa, que teve a falta de apoio do governo do Bolsonaro e que atualmente com o governo do Lula volta a ter apoio oficial do governo do Brasil. O Observatório da Língua Portuguesa é extremamente ativo, tem esta exposição de língua portuguesa no Google pode ser acedida aos vossos alunos, porque tem mais de 300 artigos sobre muitas temáticas diferentes e extremamente visualmente muito apelativo. Para os alunos, outra situação muito apelativa é esta biblioteca digital, da qual sou o dirigente, enfim, o coordenador científico da mesma, por essa minha especialidade, onde podem aceder através desses 2 sites. É feito pelo Observatório da China, juntamente com a Biblioteca Nacional de Portugal,
e, portanto, está incluída na nossa Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa e, à distância de um clique, têm o acesso a 220 mil páginas gratuitas com os livros, todos os livros publicados em Portugal, que tenham a palavra Macau ou China dentro dos seus livros. Pode ter só uma vez a palavra Macau, mas se tem uma vez a palavra Macau, o livro está da capa à contracapa no interior e pode ser feito o download nos vossos computadores, ou seja, tem todas as crónicas de Portugal e todas as descrições, desde o Brasil à África, à Índia, à China, ao Japão, do século XVI ao século XIX, visto que é a totalidade. Pode-se entrar por autores, por datas, pode-se entrar pelo título da obra, se souberem o título que entendem, ou então, na secção de novidades, os últimos livros a terem sido incluídos, por exemplo, estas gavetas do Torre do Tombo que aí tem à direita, têm milhares e milhares de páginas que dá para qualquer estudador, aluno, consultar. Pode ver uma secção inteira do livro ou o livro inteiro e pode folhear como se fosse um mero livro que tivesse na sua mão através do rato e pode fazer o download das imagens, mas como é também um auxílio, é para lazer, naturalmente, porque tem desde o Fernão Mendes Pinta as monografias e, portanto, pode-se, enfim, ter o prazer de ler uma obra, mas como de investigação, que é também um apoio, pode digitar a palavra que entende, antropónimos, topónimos ou objetos, e ele vai-lhe assinalar. Eu aqui escrevi a palavra China e tem, portanto, apresenta a primeira página onde está essa palavra, apresenta-lhe na primeira página e diz-nos que tem 12 citações. Portanto, sugiro que quem entenda pode fazer o download e, ao fazer um link, e tem acesso para os seus alunos. Por exemplo, muitas universidades na América começaram a fazer isto e eu, quando cheguei numas aulas, num curso em Nova Iorque, por exemplo, e na Brown, os professores diziam-me: olha, muito obrigado pela biblioteca, deixámos de ter que levar os alunos, era muito custoso. Eu fiquei assustado e disse: desculpe, mas não é essa a intenção. A intenção, quer dizer, o ensino da língua, há que haver imersão naquela cultura. Portanto, por favor, continuem a enviar os alunos, além de vocês, naturalmente, para o doutoramento ou para o mestrado, usarem a biblioteca e fazerem o download da obra, mas isso é uma outra situação. De forma que a UCLA tenta promover a língua portuguesa nestas várias vertentes: a edição do livro, prémios, encontros de escritores, exposições de arte contemporânea. Este é um livro que eu propus ser editado e coordenei. São 75 autores, são 40 escritores e 35 escritoras. É um livro interessantíssimo porque foi durante a pandemia e o que se pretendeu é que esses escritores dissessem como estavam vivenciando a pandemia, o que é que eles sentiam. E, portanto, tem desde prémios Camões, grandes poetas, a pessoas desconhecidas, agentes culturais todos eles, e que, portanto, nos dá, inclusivamente será um instrumento para a sociologia analisar. Tanto o prémio literário é um prémio que nós criamos e que eu dirijo no sentido de promover quem nunca editou em língua portuguesa, seja onde estiver. O último prémio teve a última versão do prémio, portanto, deste ano, vieram obras de 21 países, 300 obras, mas noutros anos já tivemos 800 obras. Temos um júri que direi, mas, portanto, é o mais amplo prémio a nível de candidaturas num concurso de revelação literária de todo o espaço da lusofonia neste mundo de 5 continentes.
mas só pode concorrer quem nunca editou uma obra de literatura. Aparecem muitos médicos, biólogos, pessoas que editaram muitas obras na sua área, mas que podem se candidatar na sua reforma. Aparecem, portanto, não tem data limite, tem data inicial dos 16, mas já apareceram com 90 e tantos anos a candidatarem-se com obras, e essa é uma grande vantagem. E, portanto, da Ásia, Macau, China, aparecem obras, da África, de todos os países de língua portuguesa, da América, Canadá, Estados Unidos, Chile, da Europa, Alemanha, Bélgica, Espanha, França, Itália, Polónia, Reino Unido, a Rússia e muitos outros. O Brasil é o que tem o maior número, não é, de candidaturas. Editamos sempre o prémio, neste momento tem um prémio pecuniário de 3.000 euros, mas durante as outras edições não tinha, e o incentivo é, os livros são editados, e como vêm desde 2016, o primeiro que está em cima azul, foi o seu primeiro livro aqui editado, mas já editou muitos outros romances, de mais de 400 páginas, na nossa editora A Guerra e Paz, que é uma grande editora e, portanto, foi uma grande promoção, ou seja, é realmente um contributo para a juventude poder dar cartas nesta área da literatura. Este ano foi a primeira vez que ganharam 2 livros simultaneamente, o primeiro prémio, neste caso um português numa narrativa, portanto, contos, e um brasileiro com poesia. Tivemos um cabo-verdiano com uma menção honrosa, também ex aequo com um português em poesia. O júri é de todos os países de língua portuguesa, mas tem desde o Domício Proença Filho, que é o ex-presidente da Academia de Letras do Brasil, a outros prémios Camões, como o Germano de Almeida, não é? Todos eles muito famosos nos seus países. Estas são algumas das obras publicadas. Portanto, convido que vocês, nas vossas escolas, que proponham que os galegos passem a candidatar-se. Está aberto até 5 de novembro, mas posso informar que iremos estender até 5 ou 10 de dezembro, porque é sempre no último mês que aparecem centenas de candidaturas. Estes são os livros que nós editamos para o Encontro de Escritores. O próximo é em Cabo Verde. Saímos a 18, ou seja, é 19, 20 e 21 e 22 deste mês de outubro. Já levei, portanto, todos estes mais que famosos premiados Camões, mas centenas de outros escritores jovens e não jovens. O primeiro da esquerda é cabo-verdiano e é hoje Ministro da Cultura de Cabo Verde e Ministro do Mar, e na altura era um mero jovem investigador e editor na altura já. Mas fazemos exposições de arte contemporânea de todos os países da língua portuguesa. Vou propor que depois de chegarmos ao final, o próximo será Portugal, depois será naturalmente São Tomé e Príncipe e depois Timor, e depois de Timor vou propor que seja a Galiza o país a ser alvo da exposição. Nós só fazemos de países de língua portuguesa, portanto aqui temos que abrir uma exceção, visto que a Galiza não é aceita como país, não é? Mas, enfim, não boicotar as relações diplomáticas. Editamos sempre os catálogos, o próximo será feito sobre Portugal, integrado nos 50 anos da língua da Revolução de Abril, portanto 50 anos de liberdade. Portugal, liberdade será o tema, e o curador será o curador do MAT, portanto, que é o Museu de Arte Contemporânea, que está à frente do nosso edifício, e, portanto, escolho sempre curadores que possam trazer prestígio a quem expõe nessas coisas. A língua é o maior património material de um povo, naturalmente, e esta expansão que começou aqui da Galiza para Portugal, a sua língua se expandiu até
às fronteiras do Reino de Portugal e dos Algarves, depois, no século XV, a todos os 5 continentes, e está hoje nesses continentes, onde é falada em mais 32 organizações internacionais. Aí estão algumas das organizações à direita, e foi falada em muitos outros países no passado, tanto do ponto de vista da sustentabilidade e do interesse económico da língua. Têm aqui um mapa das zonas económicas exclusivas e podem verificar que no mundo é um dos maiores espaços marítimos, porque o oceano une estes 5 continentes e não nos divide, de forma que esse é um argumento também que os galegos possam exigir do seu governo, porque têm todo este espaço à sua disposição para a promoção não só da língua, mas realmente do respeito pela mão de obra galega e por essa ocupação. É um dos maiores espaços do mundo marítimos. As notas sobre a importância da língua já aqui foram referidos muitos deles. Destacava que nesta altura, em 2008, se correspondia a 17% do PIB, no entanto, não estavam todas as indústrias, todas as indústrias culturais incluídas. Hoje em dia, 30% no mínimo dos nossos países vivem da língua, neste caso da língua portuguesa. Segundo as projeções das Nações Unidas, seremos 400 milhões em 2050, 500 em 2100, e o continente africano, devido à sua média etária, média demográfica etária, ser à volta de 18 a 19, 20 anos, a média, podem ver a potencialidade que é esta África para a língua portuguesa. Além do mais, ela está presente no G20, através do Brasil, e devido ao Brasil, se o G, que já foi G8, e que hoje é C7 novamente, para excluir países que são europeus, como a Rússia, que vai ficar sempre na Europa, faça-se o que se fizer, porque é uma questão geográfica. Mas no próximo, se se mantivesse um G8 das 8 economias maiores do mundo, o português estava lá como única língua europeia. Seria o português através do Brasil, porque o Brasil será a 8ª com capacidade de ultrapassar. Na internet, o espanhol e o português estão a tornar-se as mais importantes, visto a ser privilegiada a língua materna. De 2000 a 2019, o chinês e o português foram as línguas que mais cresceram na internet. O Portugal, naturalmente, o português é falado nos 5 continentes. Vejam, 3,7% da população mundial é a percentagem dos Estados Unidos da América, são 4%. Os Estados Unidos são 4% da população do mundo. No entanto, querem ter a hegemonia sobre todos os outros países do mundo. É uma coisa curiosa, não é? Como se Portugal quisesse ser de hegemonia sobre todos os outros, se alguém aceitava uma coisa assim, não é? Nos Estados Unidos existem 275 a 300 universidades, onde o ensino do português é ensinado num dos seus anos, e cerca de 120 escolas no secundário ensinam. Mas nós temos o segundo país do mundo onde é o país onde mais cresce a língua portuguesa. Por que é que não se aproveita isto também para a Galiza, não é? Por que é que a Galiza não tenta aproveitar este mercado absolutamente esmagador, digamos assim, de potencialidades para o nosso futuro comum? Portugal, o seu futuro tem que ser comum com a Galiza. Temos não só a mesma língua, como temos fronteira. Portanto, vamos em conjunto, porque temos 5 séculos de experiência com a China. Podemos, em África, com os galegos, levar as nossas empresas
Neste momento, eu acabei de vir de uma conferência no Porto sobre a China e as relações da China, onde levei uma delegação importante de economia da Academia de Ciências Sociais da China, onde o chefe da Comissão de Pequenas e Médias Empresas Chinesas veio a Portugal para fazer um protocolo de acordo com a Comissão de Pequenas e Médias Empresas, a Câmara de Pequenas e Médias Empresas Portuguesa, e onde o projeto é ir com estas portuguesas para a África, porque há um know-how português que de 5 séculos tem utilidade para eles, no sentido de melhor o relacionamento com a elite, enfim. A Galiza está connosco, faz parte de nós, portanto, nós somos galegos. Portanto, aliás, o meu avô era de Esmoriz, das termas de Esmoriz, da povoação Lourido. Há lá uma aldeia chamada Lourido e, portanto, na sua capela estão lá os jazigos dos ancestrais da minha família. Portanto, nós temos laços que não se podem perder e têm que ser intensificados. É extraordinário o avanço da língua portuguesa na China, porque é encarado não de uma forma benemérita, nem pelos bonitos olhos de Macau, que é uma coisa pequeníssima, mas é porque realmente este português permite aos chineses entrar em todas as empresas e em todos os países de África, mas também no Brasil, que é um dos grandes polos que terá no futuro uma importância enorme através dos BRICS 11, que ultrapassaram em muito a economia do G7 e, portanto, vão dar cartas no futuro. De forma que estas 22 províncias chinesas, mais de 40 a 50 universidades, mais de 10 mil alunos, é um potencial imenso. Como notas finais, apelar a que as línguas, quando morrem, é um património que nunca mais se pode recuperar. No Brasil, que tem 300 línguas, além da língua portuguesa ser naturalmente a dominante através das telenovelas, conseguiu ampliar-se até aos confins da Amazónia, mas existem 300 línguas onde morrem anualmente pelo menos 2 a 3 línguas no Brasil. Ou seja, as etnias deixam de conseguir reproduzir a sua língua porque o mais velho morreu. Portanto, há que ter isso em atenção e há que preservar o património cultural. No século XX deixaram de existir estas 4 mil línguas. As línguas e as culturas são elementos identitários dos povos e alavancas do seu desenvolvimento económico. Eles contribuem e devem contribuir para a paz e para o diálogo, e os Estados devem promover as línguas e as culturas num equilíbrio, sem inferiorizar ou subordinar o ensino das línguas, que não tenham lucro como ponto de partida. É por isso que se privilegia quase exclusivamente o inglês, porque só se pensa no dinheiro que se pode vir a ganhar com a utilização da língua como um instrumento económico. Mas a identidade de um povo depende essencialmente do reconhecimento da sua língua. Obrigado por tudo. Professor Rui Lourido, e sem mais demora, deixamos que Valentim García ponha o USB no computador e pasamos a apresentalo. Como toda a xente coñece, é o secretario-xeral de Política Lingüística, actualmente na Xunta da Galiza, e ten traballado durante longa data tamén nas áreas de normalización do galego en diferentes concellos, como a Estrada, e tamén na Cotenol, como presidente, e en unhas lidadas sempre coa lingua tamén. Entón, como vimos, hoxe foi unha mesa de luxo,
E para fechala, pois temos a Valentín García, a que sen máis cedo a palabra. Pois moitísimas grazas, Antía. En primeiro lugar, agradecer á Academia Galega da Lingua Portuguesa e á Comisión Temática de Promoción e Difusión da Lingua Portuguesa dos Observatorios Consultivos do CPLP, pois terme convidado a estar efectivamente nesta mesa de luxo, non? Con o profesor Elías Torres, con Luís Fontela e con Raúl Lourido. Eu, na miña breve intervención, preparei 3 liñas discursivas, fundamentalmente, que me gustaría que quedasen máis como ideas previas a unha reflexión máis demorada que se pode dar neste foro ou moitos outros, que virán detrás dele, que ten que ver coa lingua portuguesa en Galiza, e co desenvolvemento económico do noso país, da nosa terra, desa eurorrexión, Galicia no norte de Portugal, as posibilidades de expansión que a partir dese núcleo tan identificado, eu creo que xa, con tanto que dicir dentro dun contexto europeo, e aí me vou basar moito tamén, tanto desde o punto de vista educativo e cultural, que xa estamos máis acostumbrados a traerlos, pero tamén desde o punto de vista económico. Por iso, tamén felicito a Academia por pensar neste motivo e nesta liña de relación, porque a economía das linguas, ou a economía aplicada ao uso das linguas, ou ao coñecemento das linguas, é unha materia que, aínda que ao mellor ata o momento non demasiado traballada dentro dos ámbitos máis académicos, máis docentes, máis de cultura xeral, non só en Galicia, senón en moitos outros lados, en moitos outros sitios, o que sí está demostrando é que cada vez ten un peso maior, evidentemente, pois no que é o prestixio da lingua, consideracións que se teñen das linguas, por tanto, no seu futuro, na súa aplicación práctica e, como digo, no uso efectivo. A primeira cifra que podemos manexar é froito dun estudo feito polo Consello da Cultura Galega, é canto lle supón a Galicia ter unha lingua propia. Canto lle supón a unha comunidade autónoma como a nosa, no contexto en que nos movemos, nun Estado plurinacional, nunha relación pertencendo a un tronco común como a da lusofonía, canto, como supoñeredes, este é un cálculo non é nada fácil de facer, hai varios estudos que o aproximan, que teñen en conta os factores ou outros, canto lle supón a Galicia ter unha lingua propia de beneficio para a súa economía. Bueno, pues, o cálculo que facemos é ao redor ou preto de 1.500 millóns de euros ao ano. De onde sacamos este dato? Bueno, sácase, en primeiro lugar, de 4 subsectores, digamos, onde está o ensino, están as industrias culturais, está a administración, están as tecnoloxías, as industrias da lingua, e a partir de aí poderíamos dicir que nivel de empregabilidade ten o feito de ter unha lingua Galicia, unha lingua propia. Canta xente hai que traballa de forma directa ou indirecta coa nosa lingua? Pois calculamos corredor dunhas 27.000 persoas, tanto en Galicia como fora dela, que polo feito de coñecer a lingua galega é de aplicación, repito, con maior ou menor intensidade dentro do seu labor diario. Todo isto lévanos a pensar tamén como podemos ampliar isto, como podemos ampliálo debido á nosa capacidade e ao noso posicionamento estratégico dentro de algo tan importante como a lusofonía. Non vou lembrar aquí, neste foro que non fai falta, as vantaxes, tanto do punto de vista económico, demográfico, por suposto cultural, por suposto educativo, que ten o coñecemento do portugués para os galegofalantes. E ao contrario, a interacción que con todos os habitantes da lusofonía, que polo que nos acaba de dicir o profesor Raúl Lourido, no 2050 serán 400 millóns de habitantes no mundo. Claro, fai unha das linguas con maior potencial, como ele acaba de expoñer, e de maior expansión no mundo inteiro, pois facernos pensar que nós somos parte desa historia, que nós somos parte dese futuro. E iso temos que telo moi claro, nós temos que telo moi claro, todos os povos da lusofonía estendidos por todo o mundo, esa lingua máis falada do hemisferio sur do planeta, e ter moi claro tamén Europa. Outra das grandes oportunidades de Galicia e a lusofonía, Galicia, Portugal e a lusofonía no seu conxunto é que somos a entrada deste idioma tan potente, desta potencia demográfica tan potente, nun marco
tan importante como é a Unión Europea, non? É como é a propia Europa en sí. E asumir nós tamén ese rol de, pois, un pouco de vía de entrada da lusofonía a medio camiño entre o mundo hispano e o mundo lusófono, e o mundo luso, non? E o mundo lusófono. Estas son oportunidades grandísimas para Galicia, e o goberno galego e o actual e os que detrás nos aveñan teñen que ter moi claro. Por iso é tan importante a colaboración con entidades como a CPLP. Eu sempre debatido ingreso de Galiza na CPLP, que ao final foi España. Son pasos que se van dando. O meu compañeiro en áreas de goberno, Jesús Gamallo, explicará tamén a súa intervención ao recentemente creado Observatorio da Lusofonía. Son pasos que imos dando e que temos que tamén abrindo esa concepción de que estamos pertencentes á lusofonía. Por poñer un exemplo, e acabo xa con este capítulo, eu comentaba outro día con Ángelo Cristóbal e con Rodesindo, que me visitaron no meu despacho como fan habitualmente, a concepción que temos do uso do aeroporto Sá Carneiro do Porto. Eu dicía, fai máis pola lusofonía o aeroporto Sá Carneiro que moitísimas das iniciativas que botamos a andar dende Galicia. A lusofonía en Galiza, digo, porque é un aeroporto de uso habitual para moitos galegas e galegos. É un aeroporto internacional que está dentro da nosa área xeográfica de Galicia e norte de Portugal. Por iso, e non vou ir máis alá, a mí non deixa de sorprenderme sempre cando vemos ese aeroporto como unha competencia de outros aeroportos, non? Eu sempre digo que non é, pero ata aí. Eso sería outra consideración aparte, que temos a sorte de contar con ele aí. Ben, dito isto, o que ese concepto amplo que temos que ter é de que moitas veces tamén leva consigo baixar bandeiras. Baixar bandeiras no sentido de prescindir de límites xeográficos rígidos, preferir de identidades moitas veces que están moi ben telas e culturalmente son moi interesantes, pero que tamén temos que abrirnos a outras tendencias, a outras tensións tamén, porque en todos os sitios as hai estas relacións coa lusofonía noutros países, como pode ser en Brasil, como pode ser outros lugares, pois saber tamén que están aí, e hai que saber explicalas tamén ás galegas e aos galegos, que temos que comprender como as realidades sociolingüísticas pois tensionanse en todos os lugares do mundo, na lusofonía tamén, non? E temos tamén facer un labor pedagóxico moi interesante explicando todo isto, non? E por último, tamén para deixalo que como idea, está a tremenda porta, a tremenda ventá que nos están abrindo as tecnoloxías do coñecemento, as tecnoloxías de información, nomeadamente a inteligencia artificial, non? Aplicada ás tecnoloxías das linguas. Estamos abocados, estamos xa entrando nun tempo onde a creación de entornos de voz vai ser fundamental. É dicir, imos falar cos automatismos, e os automatismos van falar con nós, por decirlo de algún xeito, sempre explico igual. Imos falar coas máquinas e as máquinas van nos responder. O feito de estar en pé de igualdade coas grandes linguas do mundo nesa era tecnolóxica, que non é que se estea abrindo, é que xa está aquí, pois tamén nos ten que axudar a pensar. Eu deixo caer aquí tamén esta idea como unha posible temática para abordar noutro foro, porque está directamente vinculada ao tema que escollestes este ano de lingua portuguesa, economía e desenvolvemento, que é o desenvolvemento de tecnoloxías. Que espazo vai ter a lingua portuguesa en Galicia, ou como de importante vai ser o portugués dentro do ámbito da inteligencia artificial para que dende Galicia teñamos acceso a este mundo novo que se está creando. Supoño que todos os que estades aquí xa vos soerá o proxecto NOS que nós estamos desenvolvendo dende Galicia co galego e que está avalado polo PERTE da nova tecnoloxías das linguas, e que no que temos moitísima ilusión e no que dende o propio Ministerio e do Goberno Central de España se nos incidiu desde o principio a importancia de interrelacionar e de interactuar con estes mesmos proxectos que se desenvolven en Portugal co portugués. E a min parece moi importante. Tamén hai que dicir que, de momento, evidentemente, son proxectos que están nun estado embrionario, ainda moi primixenio, estamos comezando a desenvolver estas tecnoloxías, pero tiñamos que pensar como imbricalo, como poñelo en relación coa lingua portuguesa e como o portugués pode, de algún xeito, desembarcar ou estar incluído nos nosos proxectos de tecnoloxías da lingua. É algo que, evidentemente,
está na folla de ruta, digamos, dun proxecto tan importante como ese. Estamos falando dun proxecto que xa agora ten un investimento de perto de 3 millóns de euros, pero que deberíamos pensar que lugar queremos que ocupe nas tecnoloxías esta relación entre Galicia e Portugal, entre o que é a lingua galega, a lingua portuguesa, ou a confluencia das dúas nunhas tecnoloxías que van ocupar un espazo importantísimo nas nosas vidas, tanto do punto da economía, como na docencia, como no funcionamento da nosa sociedade. Pediría eu agora a Luís se faz favor de poñerme ese vídeo que puxen, un vídeo moi curtiño, de 2 minutos, que dá unha idea do que é o proxecto que estamos desenvolvendo para rematar esta miña intervención, e, bueno, despois destas ideas que expuxen sobre a mesa no meu tempo que tiña, pois estamos abertos ao debate, que creo que é unha parte tamén moi importante desta sesión. A lingua é a identidade da... Está moi alto. A lingua é a identidade da nosa cultura. E ao igual que a xeración Nós reivindicou un galego universal, o proxecto Nós busca que o galego sexa unha realidade no mundo digital. Unha fala viva que poidamos empregar para comunicarnos coa tecnoloxía que nos rodea, para poder vivir en galego e garantir o futuro digital da nosa lingua. É un obxectivo que vai da man dunha industria aberta ao mundo, dunha educación que tire proveito das tecnoloxías lingüísticas para ser máis rica e atractiva, e dunha sociedade que poderá manter o seu compromiso co idioma á hora de empregar os dispositivos electrónicos do noso día a día, e incluso para consumir contidos audiovisuais e facilitar a exportación da nosa produción local. Nós, recoméndame unha serie. Grazas ao proxecto Nós, a intelixenza artificial poderá aprender o galego marcando denominación de orixe, achegándonos numerosos avances tecnolóxicos que rachen barreiras de comunicación. Fundamentará os alicerces para o desenvolvemento dunha industria galega especializada en entornos de voz, asistentes, traductores automáticos que mesmo poidan operar en tempo real. Bonjour, ça va bien? La réunion commence dans 5 minutes. Tout le monde est prêt? Navegadores GPS que nos den indicacións na nosa fala e numerosas ferramentas sobre as que se asente a normalización lingüística do galego na contorna digital. Un tempo novo para a nosa lingua e para chamarlle as cousas dende Galicia, para que saiban de nós no mundo enteiro, para situar a Galicia na vanguarda das tecnoloxías con personalidade propia. O galego, unha lingua de intelixencia artificial. Pois moito obrigada a Valentín García e moito obrigado outra vez aos 4 participantes desta mesa. Deixamos agora uns minutos que, bueno, media hora ainda temos, bastante moi ben a tempo, ainda que empezamos un poquichiño tarde. Entón, se alguén quere aportar alguna cousa, a falar, tomamos nota e pasamos a abrir ao debate e a falarmos. Sí, María. Non sei se a micrófono... están aí. Xa. Obrigada, bon día a todas. Veño de ouvir dúas intervencións ben interesantes, a verdade, as dúas distintas. O que se pasa é que eu, especialmente dirixido ao señor Valentín, non por nada máis apenas por ser representante da administración
galega. O título da conferencia é Remate en desenvolvimento sustentável. Eu é certo que anotei, tomei nota das ideas que você dou para aproveitar a lingua. Podemos falar en desenvolvimento. Agora, nada do que você diz é sustentável. Ou seja, non hai nada máis insustentável do que a tecnoloxía, lamento, mas é así. Eu veño do mundo que divulga o Picoil, que divulgamos o decrecimento e que sabemos que a tecnoloxía non é viável no futuro. Entón, non vai sendo hora se callar de que, inclusive, desde a política lingüística, a serio tomen a lingua como unha forma de desenvolvimento sustentável, unha forma de unión con un pobo, con moitos povos que teñen outras cosmovisións do mundo, que non é a industria. Falar en industrias culturais para min é un insulto, mas non evidentemente non é a intención do señor insultar a ninguén. Sei que foi un devir de todo o século XX desta marasma a onde viñemos. Burocracia e ensino son tamén pouco sustentables segundo agora mesmo están planexados. Eu acho que a lingua si é un vehículo de unión e si é un vehículo de sustentabilidade, mas apenas se somos capaces de conseguir unir os povos, non gobernos, non falemos en X8, nem falemos en X20, nem falemos en nada. Vamos falar das xentes de Angola, vamos falar das xentes de Mozambique que saben sobrevivir con pouca coisa, porque iso é o que teremos que facer na Galiza, no Porto, e posiblemente no mundo inteiro ben pronto, máis cedo que a tarde. Daquela, lanzo esa bola, como se diz, vamos meter o cabo na corrente, vamos por as pillas e vamos espabilar. E isto, a lingua é, se callar, un dos mellores elementos para esta nosa necesidade. Para comentar cualquier cousa. En sistemas sustentáveis de xeración de bens de consumo, de riqueza, pero dicir que toda a razón, é dicir, todo o que fagamos ten que ser sustentável no tempo, iso non é, volvo a dicir o mesmo que inteligencia artificial, non é que vai a vir, é que xa está aquí, estándolo demostrando o día a día. O pase, claro, neste momento tamén falar de economía tal como entendemos no sentido clásico, pois é falar de xeración de recursos, falar de industria, claro, ao mellor o termo industria cultural non é o máis acertado, o que si é certo é que é o que habitualmente utilizamos. Non tome as miñas palabras en ningún momento como un desleixo cara á sustentabilidade de todo canto teñamos que facer. Concordo totalmente que máis que a ninguén os gobernos e as persoas que nos toca ostentar responsabilidades públicas e accións de gobernos temos que contemplala. Ao mellor non sempre facemos todo o que deberíamos facer, unhas veces por falta de recursos, outras veces por descoñecemento mesmo, pero eu estou totalmente de acordo que todo ten que ser sustentável. Tamén é certo que a hora de desenvolver recursos tecnolóxicos e ferramentas tecnolóxicas, eu non sei ata que punto son sustentáveis ou non, pero o que si é certo é que para desenvolvelos temos que ter unha estrutura, non sei se chamarlle, por suposto que económica, non sei se chamarlle tamén industrial, ao mellor non é o termo axeitado para facelo, non? Repito, eu tamén veño do ámbito da lingua, non veño do ámbito do desenvolvemento económico, pero por suposto que está moi ben a apreciación que fai e haberá que telo en conta. Eu creo que ademais é unha liña de acción, é unha liña de desenvolvemento que gañará máis peso no día a día conforme vayamos avanzando no coñecemento dos povos e tamén na impregnación da luz que a lusofonía ten que ter da nosa cultura e nos nela, pois tamén a sustentabilidade vai ocupar un espazo moi importante aí, claro que sí. Obrigada.
Alguna intervención máis a pedir? Vale, entón, espera. Sí. Paso a Ángelo, depois Luís, depois Elías tamén quera puntualizar, e no medio quero meter unha. Toma o micrófono. Entón, intervén Ángelo Cristóbal. Pregunta. É unha pregunta, unha suxestión para o amigo Elías Torres, tendo ouvido a súa intervención intensa e acutilante, como foi dito aquí. Aqueles que estamos implicados há moitos anos no desenvolvimento destes proxectos, desde as ideas de relacionamento e de promoción do relacionamento coa lusofonía. Ás veces preguntámonos ás veces se o que estamos a facer é suficiente. Se estamos a facer é suficiente, se acertamos, se estamos a acertar na forma de encuadrar o problema, ou se é que realmente somos poucos, se é que estamos mal encaminhados, ou se é que os inconvenientes son tan grandes que é imposible de ultrapasalos. Entón, a suxestión que facei a pergunta é que outra cousa se pode facer ou que outros camiños se poden tomar para non chegarmos tarde demais. Sí, cedemos a la primeiro Elías e depois Luís que coloque a cuestión. Isto funciona. Penso que sí, non? Funciona, sí. É unha pregunta, como é sabido, de ben complexa resposta e aliás, eu non me atrevería a ser rotundo, non porque non o sexa, que eu costumo tentar ser frontal, mas porque mentras estaban outras persoas intervindo, estaba pensando máis ben nunha reunión dunha mesa de traballo de institucións e de representantes que estivesen disponibilizados para tomaren medidas concretas. Esa é a cuestión. Está, por exemplo, e depois quererei referirme un momento a iso, o goberno galego disponibilizado para sentarse nunha mesa para tomaren decisións concretas na liña que acaba de ser, por exemplo, colocada. Quero dicer con toda a rapidez que gostei moito de ouvir a intervención do secretario xeral de Política Lingüística. Há palabras que me soaron verdadeiramente ben no que dixo. E reitero algo que non estaba... non digas iso. Foi tamén alumno meu este problema. Non estaba o secretario xeral cando eu dixen que este problema eu non o coloco en termos partidarios. Coloco en termos políticos. E pode haber, reitero que dicía, tendencias independentistas ou tendencias unionistas, porque daqui se trata do benestar e da cualidade dun pobo. E de tomarmos medidas concretas nesa dirección, que nunca se atreve ninguén a tomar, ou feito dunha maneira moi tímida. Entón, a cuestión é, qual é o salto? O salto é que estas excelentes conferencias e encontros se han convertido en grupos de traballo para tomar decisións concretas, con obxectivos concretos, dunha maneira integradora, dunha maneira inclusiva, mas sentados para iso. Obviamente, eu, que non pertenzo á Academia Galega da Lingua Portuguesa, e que fui convidado moitas veces para iso, e que non son razóns digamos, terríveis as que me conducen a non estar aí, é outro tipo de posición, penso que o que está facendo a Academia Galega da Lingua Portuguesa é notável. Notável. A súa propia existencia e os traballos que están a facer son notáveis. Por qué?
porque teñen unha visión decidida e porque teñen tamén unha visión dunha certa diplomacía cultural e dun certo entendimento, probablemente porque se moven nun ámbito con lealdade que é a Comunidade de Países de lingua portuguesa, en que coñecer os hábitos, os modos de estar e de relacionarse é tamén fundamental. Por tanto, desde ese punto de vista, eu non teño ningún problema. E nese sentido, concretamente, convertamos a partir de agora aceite o goberno galego e probablemente os partidos representados no Parlamento sentárense a tomar medidas concretas, eu suxiro algunha. Onde está a campaña, o cartón de a presentación da Galiza nos países de lingua portuguesa? Non existe. Non existe. Non existe unha idea de nós somos isto e queremos ser isto, e queremos estar aquí. Desde a lealdade inclusiva, reitero isto que é ben importante, estamos deste lado, non existe. E ese é un problema serio que depois se traduce nas relacións persoais, en que vou alá e me falan español, en que todo este tipo de cousas. Esa é a primeira cuestión. Segundo, non será tan difícil. O DOGA, o Diario Oficial de Galicia, xa ten ali un traductor automático. Por que o portugués e mesmo as opcións que orbitan en torno das normas do portugués no mundo non son lexítimas na Galiza? Lexítimas na Galiza. E deixan de estar preteridas no subsidio económico ou de outro tipo que existe. Por que non se avanza nese sentido? Porque sería un avanzo integrador, inclusivo. Aliás, eu diría que cunha vantaxe, e é que non sabemos o final, mas sabemos qual pode ser o percurso e o camiño. E, en concreto, oxalá estivésemos debatendo aquí sobre políticas de crecimento en relación á lingua e a economía sustentável. Mas xa non estamos aínda nese percurso. E temos que ter, probablemente, unha certa actitude resiliente neste como noutros factores para saber como podemos avanzar. Suxiro o secretario xeral de Política Lingüística que algunhas das preguntas que colocou, reitero, nunha intervención en que há partes que eu gostei de ouvir, pregunte, por exemplo, o profesor Gamallo, un dos líderes dos proxectos NOS, aliás, reintegracionista. Supoño que el viverá o drama da súa profesión nos termos en que o seu traballo debe ser desenvolvido, mas como pode ser feito e efectivado o que o noso secretario xeral de Política Lingüística indicaba. Pregunten, porque con certeza persoas como él ou o invocado antes José Ramón Pichel terán respostas a este tipo de preguntas. A ver, en primeiro lugar, moitísimas grazas, aínda que non lle guste dicilo, ao meu profesor, igual que os máis dos que estamos aquí, Elías Torres, por coller o sentido das cuestións que eu deixei en riba da mesa. É certo que no proxecto NOS, a parte de Gamallo, temos a Pichel, estamos, como digo, poñendo riba da mesa as moitísimas posibilidades que abre a inteligencia artificial neste sentido. Neste sentido, moitos outros, no coñecemento das linguas, na didáctica das linguas, na traducción simultánea, e moitísimas máis bandas. Claro, outra cousa xa é o que é a validez, a normativa, os textos publicados no DOGA. O DOGA pode ler todos os días en portugués por medio dun traductor automático, pero outra cousa, claro, é a oficialidade das linguas, non? E aí é onde estamos outra vez no ámbito dos estados, a soberanía, quer dizer, movémonos, Elías, nuns entornos moitísimo máis rígidos, claro. Entón, claro, aí, para ningún goberno, nin para o goberno galego, nin para o goberno español, nin para o goberno portugués, nin para ningún goberno do mundo, é fácil maniobrar, por lo menos en corto. Evidentemente, aí hai que facer un traballo que leva tempo,
pois que sí, que ten unha parte de resiliencia, que ten unha parte de diplomacia, como non, claro que sí, e é moi importante o que se está facendo. Eu creo que, e aquí haberá materia para moito debate, creo que nos 10 últimos anos andívose moito. Seguramente, calquera dos que estamos aquí que quixéramos que se andivese moito máis e que se fixese moitas máis cousas, pero tamén non temos que perder nunca a perspectiva de onde vimos, non? E cal era a situación de partida da que estábamos. Efectivamente, eu confío en que nos 10 próximos anos pois avancemos moito máis, por moitas cousas. Unhas teñen que ver coas linguas e outras ni sequera iso, non? Pero terán que ver, pois iso, co desenvolvemento, coas tecnoloxías, co maior dinamismo de poboacións e circulación de cidadáns duns lugares a outros. Terán que ver con moitas cousas. Pero eu creo que imos ver progresos moi evidentes. Tamén é certo que non podemos caer no catastrofismo, non caer nunca en poñer un umbral de satisfacción tan alto que sempre nos vexan frustrados, ou nós mesmos nos frustremos. É dicir, pensar que isto é unha carreira de fondo e que vai levar tempo, como todo en sociolingüística. Eu sempre digo que todo que empeza por socio é moi complicado. E os cambios sociolingüísticos, os cambios de hábitos, de usos, de normativos que teñen que ver ca sociedade en sí, non podemos pretender que se dian dun día para outro. Hai veces que se dan, afortunadamente, para ben, pero bueno, temos que estar preparados para unha realidade distinta, evidentemente. No, faltoume antes citar outro exalumno que me lembraba, Antía Cortizas, que Marcos García González, que sempre o coloco ao lado de Gamallo porque traballan xuntos. Outro reintegracionista que vamos facer, son os que se dedican a tecnoloxías neste sentido. Agrádame moito, antes dicía que non sei se me compensaba, agrádame moito estar aquí e poder falar isto co secretario xeral de Política Lingüística nos termos que está sendo colocado. Eu estou falando neste momento de acréscimo, quer dicer, de traballarmos con máis materiais. Non de sustituir outros, de traballarmos con máis materiais. Penso que aí hai unha esfera de conflito que pode ser certamente rebaixada. Entendo os problemas normativos, e é a primeira vez que falamos de normativa e non de normativa lingüística, por enquanto. É dicir, de normativos, legislativos, etc. A questón é, secretario xeral, qual é o norte para onde queremos camiñar? E se fixarmos ben o norte, e eu acho que podemos, a estas alturas, termos xa un consenso sobre o norte, reitero por enésima vez que supere determinadas balizas esencialistas que non nos permiten avanzar, se fixarmos o norte, o restante traballo será ver como podemos chegar a ese norte. Só que hai que ter unha visión decidida. Eu teño unhas ideas políticas diferentes os do secretario xeral de Política Lingüística. O que sí entendo, e eu penso que aí coincidiremos, é que non podemos continuar comportándonos dunha maneira autoperiférica e provincialista cando temos unhas posibilidades que nos teñen que retirar desa visión autoperiférica e pouco universalista. Este vídeo comezaba falando do proxecto NOS e da xeración NOS e do seu grau de universalidade. Aqueles que traballamos sobre a xeración NOS sabemos ben o que significaba universalidade. Non pode contradicer ese universalismo a unha visión puramente provincianista e autoperiférica. E esta é o que eu penso que onde debemos centrar o debate. Se formos capaces de sentarmos ou de se sentaren, eu estou ausente, tamén estamos ausentes dese tal observatorio da lusofonía, no que significa unha rede galabra con grupos de investigación na Federal de Goiás, Brasil, no Instituto Superior de Educación, Luanda, Universidade do Miño, Portugal. Se callar, observamos un pouco. E algunha das trayectorias que están nesta mesa observan algo tamén e poden contribuir para este tipo de observación. Feito este paréntese, definan por que non se leva ao Parlamento, por exemplo, unha definición de norte, de posibilidades, de acréstimos, e procúrase un consenso, como se intentou, e realmente se fixo coa lei Paz Andrade, e agora podemos avanzar. Para a felicidade e benestar dun pobo, non para intereses criados, ás veces comeciños ou mesquiños que non nos conducen a nada. Bon, non sei se Luís... Sí.
non sei máis palabras, deixo para outras persoas. Sí, temos ainda 7 minutiños. Non sei se alguén máis quere contribuir con unha intervención. Bom, pois, a ver, falando do Picoil que falou a María Castelo, non foi? O que sin poso comentar da área da docencia é que tal vez ás veces os gobernos debían primeiro consultar o sector. Nos, os docentes, creemos que a educación sí que é algo sustentável, mas ás veces se converte un pouco en insustentável cando se gasta máis diñeiro en tecnoloxía do que en provisión docente. Creo que isto é só falar cos sindicatos, cos profesores, e for colocarmos un pouco a questão da nova tecnoloxía, da inteligencia artificial e das novos ecráns e todo este gasto que se faz, que ás veces creo que se esbanxa un pouco o diñeiro público en colocar ferramentas para unhas necesidades que aínda non tiñamos chegado lá. Estou a falar en concreto do meu centro, mas pode ser de cualquier outro centro, non é? Faz falta máis profesores, ás veces, e nós realmente, sendo profesores, nós con un xis e un cuadro, ás veces é suficiente, non é? Ainda que sei que a tecnoloxía é importante, e agora vou tentar explicar un pouco isto, nós podemos tamén acreditar na tecnoloxía, mas sempre a educación é o que é sustentável, e promover a lingua a que máis nos interese antes do que outras, tamén creo que é un camiño para o sustentável. Eu, por exemplo, pensando en que podemos aceitar que a tecnoloxía ás veces é útil para a educación, mesmo a educación a distancia podería ser útil, eu posso colocar aquí, aproveito que temos o secretario xeral, parece que só por vivas ouviron moitas cousas, nós temos o FP a distancia, onde de longa data só existe o material en español. Estamos nunha reunión que ten a ver coa lingua portuguesa. Quanto custaría, en vez de colocar ecráns custosísimos nos centros, colocar todo ese material en portugués? Por exemplo, ao lado do español, quanto custaría? Hai xente na universidade, hai xente que podría dizer, isto custa tanto. Todo este material que está na FP a distancia podría estar en portugués, podría e debería estar tamén en galego, evidentemente, non é? Non estou a dizer nada extraño. Quanto ao asunto de que há un convoio aquí que está a pasar, e o vemos todos, non é? Vámonos colocar como pobo en persoas competentes e falantes dunha lingua galego ou portugués, non me interesa, daqui a 15 anos. O convoio está a pasar, mas o tempo esgótase. Ese tesouro de que falamos, de que há un tesouro, de que falamos galego, nas novas xeracións esgótase. O galego, hoxe en día, para camadas importantes da populación, comeza a ser lingua estranxeira. Eu non vexo grande diferenza cando eu explico en aulas. Bon, unha espreguizadeira, saben o que é? Se temos preguiza, colocamos na espreguizadeira. E que é preguiza? E que é preguiza? Pregunta un alumno. Que é preguiza? Ou cando lle digo, façan unha redacción, describan o que están a ver aquí nunha imaxe, está a xover, e diz, agua que cae do ceo. Non estou a inventar nada, agua que cae do ceo, porque non saben como se dirá llover en portugués. Estamos nestes termos na Coruña. Entón, o convoio pasa. Ou o apañamos, ou investimos en lingua, facemos investimentos, ou só por colocar aí a questón. Das normas nós non entramos, non é? Nos, a docentes de portugués, o que quere que cresta a materia de lingua portuguesa. Sei se alguén máis quere colocar alguma intervención. Sí, Arturo. Microfone. Pásase aí, sí. Bon, eu, en cuanto chego ao micro, só quería salientar que na presentación do colega Luís tamén, cando falaste da páxina do Ministerio con referente á lingua portuguesa, hai outro dato bastante alarmante de que non entrou a Galiza na CPLP, finalmente entrou o goberno estatal, o español, e tamén vas á páxina do Ministerio, aquela páxina específica da CPLP está completamente baleira. Entón, se a España entrou, debería tamén actuar. Non deixou entrar a quen tiña que entrar e entrou ela, debería actuar. Sí, Arturo, desculpa. Primeiro, pedir disculpas que non ouvin os conferencistas todos, mas sei de que vai o tema, xa as persoas que estamos metidas neste allo comprendemos todas estas temáticas desde hai moito tempo. Agora que falastes, Luís concretamente falou dun punto de vista de docente, eu tamén sou docente, estaba a pensar antes, hai uns minutos, que non sería moito difícil que nos planos de estudo se incorporase algún tema dentro da asignatura de galego que ligase co portugués algo máis profundo do que pode haber agora.
mas está pensando, xa do meu punto de vista que son profesor de primario, que non estaría mal que os docentes de primario tiveran cursos de formación non tanto de portugués, que tamén, sino que pudesen mudar unha mentalidade determinada respecto de isto que estamos falando agora. Por que digo isto? Porque eu teño experiencia, eu e moitas outras persoas, de que cando chegamos á aula, e a mellor facemos comparacións os nosos alumnos dunha norma con outra, hai centros onde saltan todas as alarmas. Quer dizer, algo que é tan natural como comparar dúas variantes dunha lingua, na Galiza parece como se é pecado. E isto digo por experiencia. Por que pasa isto? Porque hai un certo medo por parte da administración máis próxima a nós, de que deriven outras cosas que non consideran o mellor correctas, non? Mas non é incorrecto, quer dizer, non é un pecado falar en galego, na materia de galego, de cosas sobre o portugués. Saltan todas as alarmas pensando que alguén vai dicer aí que vai lavar o cerebro de alguén. Non é iso. Simplemente que os profesores, as equipas directivas, ou mellor alguén que estexa por encima deles, non están preparados para resistir, tal vez, non exactamente mudanza de paradigma, mas unha mudanza de visión que mellor se faz necesaria. Faz necesaria porque é do máis natural. En Andalucía fálanse seguramente das variantes do andaluz co castellano, en Valencia seguramente se fala das variantes do valenciano co catalán, mas aquí é como se fose tabú, como se tú nomeas algo nunha aula relativo ás proximidades das falas entre as falas galegas e portuguesas, enseguida te ollan de reollo. E non ten por qué, non ten por qué. Entón, cursos de formación para os directores, para os inspectores, de que tratar estas cousas non é un problema, non é un pecado. É unha realidade que ten que estar aí, e que debía estar, debía ser casi obrigatoria. Entón, penso que moito antes de ensinarlles a lingua en concreto, se se escreve con NH, con cedilla, dentro dun tema da materia de galego ou non, pois sería mudar unha mentalidade das persoas que teñen cargos directivos ou que teñen cargos de administración. Eu vexo esa realidade así e pareceme que é unha cousa que debería xa nesta altura ficar totalmente erradicada. E ainda existe, ainda existe. Bon, non sei se alguén máis quere contribuir. Sí. Algúnha intervención máis? Bon, pois, moi ben, de tempo. Damos por fechada esta sesión. Obrigada a todas e a todos pola... Ai, Ánxelo. E temos agora, sí, perdón, vai haber unha pausa para o café que temos abaixo no edificio de enfrente daqui da Casa dos Ciudos, vale? Entón, obrigada a todos e a todas por participar, especialmente aos presentes nesta mesa, Luis Fontela, Rui Lourido, Elías Torres Feixó e Valentín García. Espera. Moi bo día, imos a facer a presentación da Conferencia de Lingua Portuguesa, Economía e Desenvolvemento Sustentável. Perdonade, pero, estábamos esperando un vídeo do representante xeral de comunidade da Baixa Lima, creo, non? Non, de países de lingua portuguesa, pero por causas de forza maior non chegou, entón vamos a comenzar e o disculpamos el. Entón, sen máis, voulle dando a palabra aos que me acompañan aquí na mesa e logo intervenirei eu ao final en representación do reitor. Entón, en primeiro termo, da Cámara Municipal de Santiago, en representación da alcaldesa, o concellal Manuel César Vila, tes a palabra. Antes de máis, desculpar a ausencia da presidenta da Cámara Municipal, Goretti San Martín, que por motivos da xenda non pode estar connosco, lamentando inmenso. Cuanto máis se temos en conta a súa afinidade profesional con o tema desta conferencia, como profesora doutora en Filoloxía Galego-Portuguesa.
No seu nome, quero agradecer á Academia Galega da Lingua Portuguesa teña escollido a nosa cidade para celebrar esta conferencia Lingua Portuguesa, Economía e Desenvolvimento Sustentável. Desexando que disfruten dunha prazenteira estadía e se fose a súa primeira vez na mesma, que dé para descubrir súas rúas, parques, monumentos, restaurantes, paisaxes, e tamén para interactuar con os seus moradores na lingua común, aguardando que adoren. De resto, é unha honra que máis unha vez a Academia Galega da Lingua Portuguesa, en parcería con a Comisión Temática de Promoción e Difusión da Lingua Portuguesa dos Observadores Consultivos da CPLP, coordenada pola UCLA, designen Santiago de Compostela como sede das súas actividades. Desde o mesmo ano en que a nosa cidade adheriu como membro observador da UCLA en 2017, se dio xornadas, encontros, foros e conferencias. A xornada a Lingua como Oportunidade, celebrada ese mesmo ano, sucederan o encontro Mulleres da Lusofonía no ano seguinte, o foro Municipios como pezas-chave de desenvolvimento en 2019 e xa en 2021 a conferencia Portugués, Multilingüismo e Ensino a Distancia. Nesta ocasión, reunímonos para falar sobre lingua portuguesa e o seu relacionamento con a economía e o desenvolvemento sustentável. Recoñecendo que os recursos naturais son finitos, faxe precisa unha nova forma de desenvolvemento económico, que leve en conta o medio ambiente, mas non só. Con a aceitación pela Asamblea Xeral da ONU da Axenda 2030 para o desenvolvemento sustentável, proponse un plano de acción a favor das persoas, do planeta e da prosperidade, que tamén visa fortalecer a paz universal e o acceso á xustiza. O obxectivo último sería a erradicación da pobreza a través do desenvolvemento sustentável. Nosa lingua común, nacida há quase un milenio no territorio da antiga provincia romana da Galaesia, estendeuse pelos 5 continentes, sendo utilizada por máis de 260 millóns de falantes, a representar perto de 4% da populación mundial que usufrúen unha percentaxe semellante da riqueza do planeta. Desde aquele reino medieval galego até os 8 estados actuais con lingua oficial portuguesa, transcorreu unha longa viaxe ollando o mar, como escribía o grande escritor portugués do pasado século, Virxilio Ferreira. Con a lingua portuguesa realizamos 8 séculos dunha bela literatura, deixando nela a memoria do que foi fundamental para a modernidade europea. O orgullo non é un exclusivo dos grandes países, porque ele non ten que ver coa extensão de un territorio, mas coa extensão da alma que o preencheu. A alma do meu país teve o tamaño do mundo. Unha lingua é o lugar donde se ve o mundo e en que se trazan os limites do noso pensar e sentir. Da miña lingua vese o mar. Da miña lingua óuvese o seu rumor, como da de outros se ouvirá a floresta ou o silencio do deserto. Por iso, a voz do mar foi a da nosa inquietação. Asín, apelo que viña dele foi o apelo que ía de nós. As linguas e a lingua portuguesa en particular deberían xogar un papel fulcral nese obxectivo de atinxir un desenvolvemento sustentável. Ninguén dubida que a lingua contribúe na xeración de riqueza e que o seu valor muda ao longo da historia, existindo variáveis como a ciencia, a tecnoloxía, a economía, a cultura e a propia sociedade que determinan o seu presente e o seu futuro. No fío dos estudos económicos sobre o valor das linguas que surxen a comezos deste século, en 2012 aparece o coordenado por Luís Reto, intitulado Potencial económico da lingua portuguesa. Nele, utilizando a metodoloxía desenvolvida por Martín Municio en 2003 para o castellano, permitiu obter unha grandeza de 17% do PIB como valor económico da lingua en Portugal,
Como sinala o propio estudo, a medición que ten en conta a importancia da lingua nos diferentes sectores de actividade rexistrou un valor superior en 2% ao obtido no estudo orixinal sobre a economía española. Mas tamén é importante asinalar que este potencial está alicerçado en actividades económicas nunha grande parte, respeitosas con o ambiente, onde o traballo das persoas é o principal elemento de creación de riqueza. Así encontramos a educación, a investigación e o desenvolvemento da enxeñería lingüística, a comunicación, a publicidade ou a administración pública. Outras actividades mostran un maior impacto sobre o planeta, como poden ser a industria editorial, as actividades produtoras de obxectos para a escritura, os fornecedores de materias primas e outros insumos esenciais para as dúas primeiras, actividades de comercialización e distribución, música, a televisión, a radio, o cinema e, por suposto, o turismo. O aspecto fundamental deste valor económico da lingua resulta, sobretudo, das economías de rede que lle están asociadas. Hoxe por hoxe observamos as redes sociais máis consolidadas son aquelas con maior número de utentes. De igual maneira, cuanto maior o número e riqueza dos utilizadores de un idioma, maior o seu valor para o utilizador. Aínda existindo actividades que soman nese potencial económico da lingua, habería outro grande número delas que fornecen importante valor acrescentado e que precisan da lingua como primeira materia para a súa produción. Estas actividades baseadas no coñecemento e na creación constitúen os alicerces para un desenvolvemento sustentável da economía, fora da exploración das florestas e das minas, do transporte a longa distancia e dos cultivos intensivos, entre outros moitos. O sector privado ten un grande peso no desenvolvemento económico, mas as administracións públicas non poden esquecer a súa responsabilidade, e moito menos nunha cuestión como o desenvolvemento sustentável. Desde a Cámara Municipal de Santiago de Compostela estáse levando a cabo diferentes proxectos entre os que salientan o Plano de Turismo Sustentável, o proxecto para a renaturalización, mellora da biodiversidade e consolidación de infraestrutura verde de Santiago de Compostela entre os ríos Sar e Sarela. De igual maneira, e atendendo neste caso as industrias culturais e creativas, a Cámara Municipal non deixa de apoiar as diferentes iniciativas que surxen no noso Concello e as súas criadoras e criadores de cultura. Somos, pois, cientes que conferencias como esta son imprescindíveis e o facto de que decorran na nosa cidade só pode ser motivo de agradecemento con os seus organizadores. Moito obrigado por tudo, desexando que os traballos e as conclusións que resulten deste encontro sexan de grande utilidade como a propia lingua, relembrando as palabras de Castelao, unha lingua extensa e útil. Moi ben, moitas grazas. Moi ben, ten agora a palabra don Rui Lourido, da UCLA, da Unión das Cidades Capitais de Lingua Portuguesa. Aquí tes. Moitas grazas. Muito bom dia, mais uma vez. Estou aqui em representação do secretário-geral da UCLA, Dr. Vítor Ramalho, saudando desde a Câmara Municipal de Santiago de Compostela, à Universidade, na figura aqui do seu vice-reitor, e à Junta da Galiza e à Academia Galega de Língua Portuguesa, na pessoa do seu presidente Rosinho Soltelo, e passo de imediato o vídeo do secretário-geral que vamos assistir e que lamenta não poder ter estado presente pessoalmente. Muito obrigado. Onde é que é?
que é um ambiente de trabalho. Aqui, ok. É com muito gosto que me associo a esta terceira conferência que é organizada pela Academia Galega da Língua Portuguesa e pela Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa. Como é sabido, houve duas conferências anteriormente, a 2019 e a 2021, e eu teria maior gosto em estar presente e prazer por todas as razões, mas infelizmente razões imponderáveis de compromissos que já tinha assumido, coincidentes com esta data, impedem-me totalmente de o fazer. E esta minha intervenção, que com gosto faço, tem por base as relações tão amistosas que Portugal tem com a região da Galiza e particularmente com a região concreta da Galiza com Lisboa, onde é a sede da UCLA. Nós nunca nos podemos esquecer que o português tem por origem o galaico-português e que, em boa hora, inúmeras instituições galegas têm procurado dar a conhecer e aprofundar a língua portuguesa, que é, juntamente com a castelhana, embora esta mais aprofundada ao nível da divulgação à escala planetária, uma das línguas, digo o português, das mais faladas à escala planetária. Estas são razões suficientes para que, nesta conferência, se fale na importância da língua portuguesa, a economia e o desenvolvimento sustentável. A língua portuguesa é, desde logo, um instrumento importantíssimo de divulgação da língua, mas, para além disso, um instrumento económico que, nos dias de hoje, representa, em termos do próprio relacionamento à escala planetária, uma realidade não negligenciável. Além do mais, nesta conferência participam personalidades de reconhecido mérito, desde logo ao nível da própria Academia das Ciências de Portugal, mas também da Galiza, um representante da autarquia galega, para além de outras instituições apoiantes desta iniciativa, desde logo empresariais, mas também associações ecologistas. Eu queria também salientar a presença do Sr. Diretor-Geral da CPLP, que, aliás, tive a oportunidade de, numa reunião anterior, das duas que tiveram lugar em 2019 e 2021, de ter estado com o Sr. Diretor-Geral da CPLP, que saúdo, e também com o Sr. Diretor-Geral das Relações Exteriores e para com a União Europeia da Galiza. A todos saúdo e, naturalmente, a todos os intervenientes nesta instituição, quer ao Presidente da Academia Galega da Língua Portuguesa, que eu saúdo, inclusivamente por mercê do aniversário da Academia, e o Dr. Rui Lourido, que é a representação da UCLA, neste momento coordena a Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa. Bem-ajam, não tenho dúvidas rigorosamente nenhuma do êxito dos trabalhos que vão desenvolver, à semelhança das duas outras iniciativas de 2019 e 2021. Saúdo também a Espanha, enquanto, através do seu representante, que, ao que me referiram, vai estar também presente, quer no dia 2, quer eventualmente também no dia de amanhã, este sim, o dia de amanhã, evocativo do aniversário da Academia Galega. Muito obrigado. Perfecto. Moi ben, moitas grazas. Ten entón agora a palabra a Rudecindo Soutelo, que é o presidente da Academia Galega de Lingua Portuguesa. Adiante, obrigado. Bon día. Señor Vicerreitor de Transformación Digital e Innovación da Universidade de Santiago, señor Manuel César Vila, representante da Cámara Municipal de Santiago, Dr. Rui Lourido, en representación de Vítor Ramallo, secretario xeral da Unión das Cidades Capitais de Lingua Portuguesa, Xosé Lago,
representación de Jesús María Gamallo ayer, que é o director xeral de Relacións Exteriores e con a Unión Europea da Xunta de Galiza, señores deputadas, Mercedes Queixas, Noa Díaz e o diputado Xosé Luís Ferro, que non están agora presentes, mas xa estiveron presentes nesta mañá. Representantes de institucións presentes, señoras e señores académicos, miñas señores e meus señores. Esta conferencia, terceira que organiza a Academia en parcería con a Comisión Temática de Promoción e Difusión da Lingua Portuguesa, realízase con o apoio e colaboración da Universidade de Santiago, Centro de Saberes para a Sustentabilidade, Asociación Pro Academia Galega, Grupo Galabra de Investigación, Asociación de Docentes de Portugués da Galiza, Fundación Mendiño e o patrocinio da Dirección Xeral de Relacións Exteriores e con a Unión Europea, do Goberno Autónomo da Galiza. A todos eles agradecemos a súa colaboración e a confianza que depositaran en nós. Estamos nun encontro que non é caso isolado. Antes, ao contrario, é mostra de un proceso que se desenvolve durante as últimas décadas do século XX até a actualidade, en que a sociedade civil galega promove a integración no espazo lusófono. En termos de lingua, cultura, economía e, máis recentemente, no plano institucional, con decisións como a aprobación da Lei 1/2014 de 27 de marzo, que se intitula Para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos con a lusofonía, ou máis iminente criación do Observatorio da Lusofonía Valentín Paz Andrade. De todo isto nos sentimos partícipes e comprometidos a dar o noso mellor contributo nos anos vindouros. Dois aspectos convén salientar destes instrumentos legais. Por un lado, o amplísimo consenso social e político que conflui nas políticas prolusófonas na Galiza como resultado de un traballo previo de organizacións da sociedade civil. Durante décadas, nunha verdadeira proba de resistencia contra pronóstico, en condicións políticas moito diferentes das actuais. E isto conseguiuse promovendo un entendimento entre partes diversas que non partillan necesariamente os mesmos pontos de vista. As decisións políticas no terreno da lingua na Galiza contan con outros casos menos exemplares, aqueles que gañaran un visível rexeitamento social. Decisións do goberno sen ter procurado ese consenso que non é imprescindible do ponto de vista legal, mas sin conveniente do ponto de vista social. Por outro lado, se son importantes e abrirán expectativas os instrumentos legislativos orientados ao recoñecimento máis ou menos explícito da Galiza como parte da lusofonía, as realizacións fican moito aquén do comprometido públicamente. Aos 10 anos da Lei Paz Andrade, é inevitável dicer aquí que falta moito para cumprir os compromisos solemnemente adquiridos en sede parlamentar, especialmente na promoción do ensino da lingua portuguesa na rede pública. 10 anos son unha cifra redonda que debería axudar a un alto no camiño, facer balanzo, ollar para o traballo realizado e colocar novos retos que nos estimulen a avanzar. Bastaría, para tal, referir para o que leva avanzado a Comunidade Autónoma da Extremadura española nese terreno e comparar cifras. O evidente non precisa de maior demostración. A ASLP, a Academia Galega da Lingua Portuguesa, cumpre hoxe exactamente 15 anos da súa sesión de abertura e foi en 2008 e con as ideas tan claras como hoxe a Academia foi criada
con varios obxectivos establecidos nos estatutos, entre os quais promover a unidade da lingua que podemos denominar legítimamente galega por orixe histórica ou portuguesa, considerando que foi Portugal quen a converteu nunha lingua nacional, e así o afirmaba Manuel Murguía nos Xogos Florais de Tui do ano 1891, cando dicía: o noso idioma, o formoso, o nobre idioma que do outro lado deste río, o Miño, é lingua oficial que serve a máis de 20 millóns de homens e ten unha literatura representada pelos nomes gloriosos de Camões e Vieira, de Garret e de Herculano. Fin de cita. Basta citar o esposo de Rosalía de Castro para demostrar que esta academia non inventa nada, non cría o conceito de unidade de lingua, simplesmente innova e actualiza esa idea aplicada á situación presente. Pretende, por tanto, seguir os criterios da mellor tradición cultural galega, coincidente no esencial con os criterios da lingüística románica, que se insere na tradición secular das linguas nacionais europeas. Desde a nosa admisión como observadores consultivos da CPLP en 2017, temos vindo a prestar unha discreta asesoría e colaboración con os poderes públicos en relación aos temas da lusofonía. Temos explorado tamén os camiños para manter a imprescindível unidade das forzas políticas galegas en relación a esta organización. Nese empeño e nese sentido, a Academia congratúlase con o renovado impulso que a comunidade de países de lingua portuguesa tomou na cimeira de xefes de Estado e de Goberno en San Tomé o pasado 27 de agosto, nomeadamente no relativo á implicación efectiva dos observadores consultivos e dos observadores asociados nas liñas de actuación acordadas. Confiamos en que estes renovados regulamentos contribúan a criar as condicións para que o Reino de España se implique de unha forma efectiva nas tarefas comuns. Así, continuamos con a man aberta e a mesma disposición para a colaboración desde o principio do recoñecemento da Galiza como parte da lusofonía. Con capacidade para ser contribuinte en positivo nos ámbitos da cultura e a economía, sendo, pela súa posición xeográfica e pela historia de migracións aos 4 cantos do mundo, un socio con demostrada capacidade para criar pontes e relacionamentos estáveis en beneficio de todas as partes. Moito obrigado. Moitas grazas. Ten agora a palabra o representante da Xunta de Galicia, don Jesús María Gamallo Gallar. Moitas grazas. Obrigado. Moitas gracias, obrigado. O primeiro de todo quería disculpar a Jesús Gamallo, o meu xefe, que, bueno, por razóns de traballo, quería estar aquí, pero tocalle de estar en Bruselas, e onte chamoume dicindo que non daba chegado, que o sentía moito, pero que os avións son o que son, e que non lle daba chegado. Estaba na tramitación dun ditame de pesca do Comité das Rexións, co cual era imposible estar aquí. Co cual, o primeiro que quería facer era disculpalo e tratar de asumir dentro do posible o seu posto. E o segundo é saudar, evidentemente, e cumprimentar a todos os membros da mesa, comenzando por o vicerreitor de Transformación Digital como moderador desta mesa, ao concelleiro Manuel César de Santiago, a Rui Lourido e a Vítor Ramallo, os dois, representantes ben da UCLA, a Rudesindo Soutelo, a estas alturas xa grande amigo despois de tantas veces que temos traballado xuntos en representación da Academia, e en especial quería facer un chamamento, un saúdo especial a alguén que non está agora sentado na mesa, que é Anxelo Cristovao, que é a alma mater destas conferencias. Mais alén deso, o que quería era un pouco, o que me toca de facer é explicar que o que estivo a facer durante todo este tempo a Dirección Xeral de Relacións Exteriores, desde que nos fixemos
cargo desta parte de traballo. O fundamental, claro, son máis cuestións de carácter institucional, pero tamén ten algunhas outras como máis tangibles. A primeira delas, creo que desde o principio, cando falamos, Ánxelo e Maiseu, de poder manter estes encontros que acabamos convertindo en encontros, xa é o terceiro encontro bianual que facemos, que igual xa empeza a ter unha traxectoria longa, sumámonos desde o principio e non só patrocinamos este evento nas 3 edicións, sino que creo que nos implicamos dun xeito bastante intenso na colaboración en todas as facetas visibles e non tan visibles do traballo máis ou menos escuro que hai detrás desta organización e creo que con un importante éxito deste tipo de encontros. Pero non é único. Despois de que nos asociamos a isto, desde que empezamos con este tipo de tarefas, fomos impulsando inicialmente a entrada de Galicia como observador asociado da Comunidade de Países de Lingua Portuguesa. Despois, as reviravoltas da vida, acabou entrando o Reino de España como observador asociado e aí, en vez de ter o papel principal, nos tocou, e perdón pola expresión, pero ser un pouco o Pepito Grillo, ou se me ocurren outras expresións peores, pero vou deixar aí, pinchando para ver se conseguíamos sacar adiante cousas. Este Pepito Grillo era co Ministerio Español de Asuntos Exteriores, pero non só. Nós levamos tempo tamén insistindo e queremos facer cousas e que queden claras, non só estas xornadas, sino que tamén colaboramos cos encontros de cooperación ou desenvolvemento nos países da lusofonía, encontros que ten que ver coa cooperación para o desenvolvemento, coas ONGs para o desenvolvemento, non só de Galicia e do norte, ou de todo Portugal, sino que entran o resto dos países, bueno, os restos dos países lusófonos, os restos dos países de cooperación ao desenvolvemento de lusofonía. No plan director para a cooperación ao desenvolvemento español e, sobre todo, no plan director para a cooperación ao desenvolvemento galego, están incluídos, a parte de outros países, por unha decisión, vou defender a política, pero unha decisión, se queremos chamarlle estratégicos, aqueles países africanos, os PALOPs, que cumplen o criterio, están considerados tamén países prioritarios para a cooperación do desenvolvemento da Galicia. Creo que iso é un paso importante e unha forma de facer cousas concretas, porque agora sí que se están a desenvolver proxectos de cooperación ao desenvolvemento en Galicia, en Cabo Verde, se están a desenvolver proxectos de cooperación ao desenvolvemento en Mozambique, todo iso gracias a que nos metemos como países prioritarios estes PALOPs. Creo que iso xa é outro paso concreto. Tamén estamos traballando coa CPLP coa intención de conseguir asinar un memorando de entendemento que dea acobillo a todas estas actividades que nós estamos a facer e algunhas outras que quereríamos desenvolver con máis detalle, nomeadamente en temas de auga, de calidade e mellora das augas, en temas de vivenda, en temas ambientais, nos países da CPLP. Ese, quería dicirlo así, o noso vindeiro paso. E outro punto que quería destacar, non sei se me estou pasando de tempo, vou ben, outro punto que quería destacar é o entramado institucional. Ás veces as normativas fanse, quedan, e a xente as sigue ou deixa de seguilas. Pero a Xunta de Galicia, o Parlamento de Galicia, que é algo máis importante que a Xunta, tamén ten aprobado unha serie de normativas a prol desta lusofonía. E, nomeadamente, a que quero destacar con maior intensidade é a Lei 1021, que é a Lei de Acción Exterior de Galicia. Na Lei de Acción Exterior de Galicia se dan unha serie de pasos que, vale, moitos son políticos, pero creo que moitos teñen unha relevancia importante. Si queremos reducirnos como círculos concéntricos, o noso primeiro obxectivo como Galicia no eido da acción exterior é doble. É a Unión Europea, lóxicamente, pero tamén a cooperación na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. O segundo círculo xa abrangue
evidentemente, toda esta cooperación de Galicia Norte de Portugal, da Eurorrexión, abrangue con todo Portugal para extenderse a partir de aí a todos os países da lusofonía. É dicir, un dos obxectivos prioritarios que recolle a Lei Galega de Acción Exterior é o mundo da lusofonía. A parte, xa entrando máis en un concepto un pouco máis micro, que dicir, máis micro no sentido de máis próximo, por primeira vez se lle dá corpo normativo a un concepto que era un concepto xurídico, pero que non tiña, perdón, un concepto político, pero que non tiña un recoñecemento xurídico. E así, por exemplo, na Lei Galega de Acción Exterior se recoñecen as eurocidades. Eurocidades que é un espazo de cooperación, de proximidade importante nos entornos fronteirizos. Daquela temos xa reconocidas na Eurorrexión 4 eurocidades, Tui Valença, Cerveira Tomiño, Chaves Verín e Salvaterra Monzón, cun intento dunha nova na zona de Arbo Melgaso, e hai moitos máis intentos de afondar en esta cooperación de proximidade que é algo no cual eu non son filólogo, non son lingüista, pero, bueno, con diferentes sotaques, pero todos falamos unha lingua máis ou menos común se pretendemos entendernos a través dela. Entón, creo que este é outro punto importante da Lei de Acción Exterior. Outra normativa tamén que pasou polo Parlamento e ten que voltar para a aprobación definitiva, porque os trámites en este caso son complicados, é a Estrategia Galega de Acción Exterior. Tivemos unha primeira estrategia que foi a que serviu de marco para a aprobación da Lei de Acción Exterior, pero temos unha nova estrategia e que afonda nestes eixos, nestes círculos círculos concéntricos que temos de traballo conxunto. E a última foi unha norma que se aprobou no Consello da semana pasada e que vai ser publicada, se me chivaron ben, o próximo martes ou mércores, que é o decreto tantas veces traído, elevado e tan necesario, creo, que é a creación do Observatorio da Lusofonía Valentín Paz Andrade, que é un dos compromisos que se levaba adquirido e que non fora desenvolto ata agora. Que se pretende con ese observatorio? Que sea un lugar de encontro entre distintas organizacións. Está a Xunta, pero non é a única, porque hai unha serie de organizacións máis. Están, por exemplo, as 3 universidades. Bueno, no seu día se publicou nas páxinas web e todo a información pública deste decreto para que cada quen fixera as observacións que quixera, se anotara quen quixera ou pedira aclaracións ou o que fixera falta. Que decía, está metida dentro do Observatorio a Xunta de Galicia, está a ECT Galicia Norte de Portugal, están os 3 observadores consultivos que hai deste entorno en Galicia, están tamén no Observatorio, é dicir, a Academia Galega de Lengua Portuguesa, Consello da Cultura Galega e a Asociación de Docentes de Portugués. Hai unha serie de fundacións, está o IGADI tamén incluído no Observatorio, están os empresarios, están os sindicatos, están as 3 universidades. O Grupo Galabra como tal non está. Tampouco dixo nada ata hoxe, pero está incluída a Universidade de Santiago, co cual entendo que está representada. É dicir, e queríamos meter incluso a institucións de fora de Galicia, pero a normativa española, fundamentalmente a sentencia do Tribunal Constitucional, a sentencia 58/2021, proíbe expresamente que se inclúan en este observatorio estas institucións. Se admite, e así está, que o Ministerio de Asuntos Exteriores se invita a participar e les aceptaron o convite, co cual estarán tamén aquí representados, pero hai unha serie de vogais que están para ser designados pola Presidencia do Consello para cubrir este hándicap que nos establece a sentenza do Tribunal Constitucional, co cual algúns representantes portugueses ou, vamos a dicirlo así, estranxeiros ou non galegos, poderán ser incluídos aí para poder tamén participar e ter o seu asento e poder expresar a súa voz. Se inclúe un ámbito tan amplo de xente, de institucións, de persoas físicas e xurídicas, porque a intención é que o observatorio trascenda a faceta meramente lingüística para chegar a utilizar a lingua galaico-portuguesa, a lusofonía, ou como lle queiramos denominar, que poda trascender de este ámbito para ser tamén un vehículo
na liña do que foi indicado nas presentacións anteriores, de economía, de desenvolvemento sustentável, sobre todo de integración da sociedade e de mellora da vida e da calidade da vida e hasta, inda que sone moi pedestre, do Produto Interior Bruto, de todos os implicados na materia, que é un pouco do que se supón que se ten que tratar en todo este tipo de cousas. E non quería rematar sin facer outra referencia a outro organismo que ten creada a Xunta de Galicia coa Comisión de Cooperación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, é dicir, con todas as comillas, a Administración Regional do Norte de Portugal, que é o Agrupamento Europeo de Cooperación Territorial Galicia Norte de Portugal, a AECT da Eurorexión, que é un instrumento que está a servir para incrementar a colaboración, en primeiro lugar, con norte de Portugal, pero tamén con todo Portugal e en esa liña, con toda a lusofonía, e que ten desenvolto proxectos os cuales eu que xa empezo a ser un veterano en estas lides, porque me sentei nesta mesa nas tres conferencias que levamos, tiven ocasión de explicar pois o que se estaba facendo co Jacobus, que é un programa de intercambio universitario entre as universidades de Galicia do norte de Portugal, o que se fixo, o que se está a facer con Nortear, que antes me contaban que empeza a ter xa máis trascendencia, que naceu como un premio literario e se foi estendendo paseniñamente tamén a outras funcións, como pode ser encontros, conferencias, intercambios de exposicións, é dicir, para aprofundar na cultura galaico-portuguesa no sentido máis amplio do termo, e como é o traballo que se vai desenvolvendo día a día na nosa oficina de Vigo, no cual, por certo, o personal que actúa ali, que traballa ali, son tanto galegos como portugueses, e somos o único caso que eu conoza no que non temos un idioma oficial, que temos tres. Somos así de chulos e temos o idioma é o galego, o castelán e o portugués, cada quen se expresa no que lle dá a gana, incluso en moitísimos documentos o que facemos é utilizamos a tecnoloxía e facemos un documento en Google Drive, cada quen vai escribindo no idioma que lle apetece en ese momento, porque todos somos trilingües, polo menos en estes tres idiomas, escribimos o documento no que nos apetece, e despois correximos, e cando estamos xa de acordo, se traduce ese documento a un idioma, non os tres, a un, o que cadre, o que corresponda en ese momento, dependendo para onde vaya destinado. Pero facemos ese traballo, incluso temos algún documento, creo que xa o expliquei en algunha ocasión, que está publicado nos tres idiomas, é dicir, un capítulo en galego, outro capítulo en castelán, outro capítulo en portugués, no orde que cadre, é dicir, un pouco para dar a idea que a lingua non debe ser un instrumento que nos separe, sino que temos esa riqueza e temos que tratar de defendela e utilizala. Non sei se me pasei do tempo, pero, creo que este era un pouco o marco do que quería explicar, do que estamos a facer e do que queremos seguir desenvolvendo, se vostedes queren seguir colaborando connosco, evidentemente. Moitas gracias. Moitas grazas. Un pouco para rematar, primeiro agradecer a representación do Concello, da Xunta de Galicia, de UCLA e da Academia Portuguesa de Lingua Portuguesa, a Academia Galega. Basicamente, a verdade é que cando sempre falamos da relación entre Galicia e o norte de Portugal, Galicia-Portugal, Galicia-lusofonía, o que hai que facer é logo feitos que avalen esa boa vontade que se lle dá de per se. Entón, estaba ahora buscando no móvil, por eso andaba eu fedellando para ver algún dato, e, por exemplo, é moi importante, sobre todo, e nesta conferencia se pon o desenvolvemento sustentável, porque, claro, estamos falando sempre de tres eixes, estamos falando do eixe económico, do eixe social e do eixe ambiental. E estaba vendo, e, por exemplo, que se poden ver no portal de investigación, pero a universidade que máis colaboro, no noso caso, é que a Universidade de Aveiro. É dicir, é unha realidade. E por qué? Porque perante Europa o que estamos a falar é do sector forestal, estamos falando do noso sistema productivo, estamos falando do mar, estamos falando do agro, e esa é unha unión que poucas comunidades fora transfronterizas poden ter.
E entón, cando temos que defender a sardiña, pois se vamos xuntos, evidentemente conseguimos máis cuota, que é moi importante para todos ese tema. Entón, este tipo de conferencias, este tipo de pasos son os feitos que avalan esa cooperación, porque a cooperación sin feitos non existe, así de sinxelo. E para a Universidade de Santiago non hai dúbida que hai moitos grupos de investigación de moitos eidos, estamos falando, falou do Grupo Galabra, do mundo lingüístico, pero, bueno, o procedo da enxeñería é totalmente diferente e para nós é un tema fundamental porque o medio ambiente non coñece fronteiras, a sardiña, cando se move de Galicia para Portugal, non ten o senso de que cando se move cambia de país. A sardiña o que di é que vai polo mismo mar e pola mesma costa, e iso tamén é importante telo en conta. Polo tanto, para a Universidade de Santiago, o que tentamos facer é sempre transformar en feitos esa relación, e ademais o temos como un dos obxectivos da nosa programación plurianual, que é a relación ca lusofonía en xeral. Evidentemente, Portugal ocupa unha parte transcendente maioritaria nese aspecto, pero obviamente Brasil, obviamente Cabo Verde, obviamente Mozambique, tamén son elementos cos que nos queremos relacionar, e outras zonas. Entón, sen máis, eu agradecer a todas as institucións e para nós acollervos nesta sede pois é un placer. E, bueno, eu pola mañán, de feito, co Grupo Galabra, algunha cousa xa estamos facendo tamén no aspecto sustentable. Pola tarde, a ver se me dá tempo a chegarme, pero tiña que dar clase, entón a clase é sagrada, porque o alumnado, se lle cambio o horario de clase por vir a un evento, logo as votacións, as opinións, logo sonche ben duras. Entón, eses vamos a dar prioridade e logo nos vamos movendo. Así que, sen máis, espero que sea da súa atención. Non está constituída que haya un debate ao rematar esta mesa, pero logo, se queredes, ou vexo algún xornalista, etc., se queredes logo rematar e facer algunha pregunta con algún de nós. Medio ambiente, tamén son escritora, pero digamos que traballo de voluntaria, porque non cobro nada, pero traballo no medio ambiente. E tiven varias experiencias, concretamente, cando estaba escoitando da cooperación e do eixo atlántico e todo iso, cando foron os incendios de Pedrogrão, a nivel particular, a DEGA, que é onde eu exerzo a miña acción medioambiental, fomos a Portugal a contactar coas persoas e cos povos e coas vilas que sufriran aqueles incendios tan tremendos. Claro, nos pretendíamos e fixemos un encontro para analizar as causas dos incendios, concretamente a masiva extensión dos eucaliptais, no outro lado da fronteira. Xa sei que esta é unha cousa de lingua, pero para min todo vai xunto, porque eu estou falando na lingua que falaba ali. Entón, para min todo vai xunto. O que nos encontramos é que o eixo atlántico e digamos que as institucións de cooperación das que acabo de escoitar falar e todo iso, non tiñan nos seus programas nada que puidese facer que colaborasen con un emprendimento de analizar problemática ambiental dunha cousa tan grave como é, por exemplo, a eucaliptización desde o Douro até o Cantábrico. Entón, iso que é unha cousa gravísima porque vai no benestar das persoas, non tiña ningún eco, nin ningún lugar oficial onde se aloxar. Nos fixemos o encontro, igualmente a nivel particular, a nivel privado, coas persoas portuguesas e coas persoas da Galiza, mobilizando persoas da universidade daqui a nivel persoal e mobilizando ali os que tuveron que lutar físicamente contra os incendios de Pedrogrão. Creo que saben do que estou falando. Entón, ese tipo de cuestións a min parecenme transcendentes. Porque, como moi ben dixe o señor, a sardiña non sabe se está en Portugal ou está na Galiza. E as lapas dos incendios non saben tamén se
están do lado portugués ou do lado da Galiza. Saben que arden e queiman todo. Como isto, hai máis cousas. Quere dicir, eu lembro, por exemplo, a problemática dos convoios. Eu son particularmente vogal de mobilidade e transportes en Adega, na Asociación para a Defensa Ecolóxica da Galiza. E sempre, desde sempre, nós tuvemos empeño nos convoios galegos, é dicir, nunha mobilidade non contaminante, segura e social, como pode ser o tren da Galiza, sempre e cando, considerando que o río Miño non é unha fronteira, senón que é simplemente unha vea de auga fecunda. Entón, para nós, desde o noso ponto de vista, sempre que fixemos varios encontros, e pretendemos tamén petar nas portas, vou utilizar a forma galega que é petar nunha porta, nas portas das institucións como Eixo Atlántico e outras das que eu estou escoitando falar aquí. E tamén ese tipo de actividade non tiña lugar, non tiña nicho, lugar, locus, nesas institucións que escoito aquí que falan a favor dun lado e do outro. E eu estou pondo apenas 2 exemplos pragmáticos que para min son importantes no benestar das persoas. E por iso é que coloco aquí esta pregunta. Para alén da lingua, que para min é fundamental, porque a lingua é o sangue do meu espírito e eu estou onde ela resoa. Para min, máis alá diso, e dentro diso, tamén está o medio ambiente, o ambiente, porque é onde os seres vivos se desenvolven. E por iso gustaríame que me respondesen ou polo menos colocar este problema aquí, porque creo que é importantísimo. Acabo de citar 2 exemplos, podería citar moitos máis, pero eses poderían valer como lugares pragmáticos, é dicir o que se chama a pedagoxía de interés, polos medios de interés. Non sei se alguén podería contestarme a isto que acabo de colocar aquí. Se queres, pois eu, sin ningún tipo de problema. Se logo queren... Eu creo que hai 2 planos a hora de falar da cooperación. Evidentemente, estamos a falar os temas administrativos cando estamos falando entre 2 países diferentes e, por tanto, son elementos que a mí se me escapan. Pero, dende un punto de vista da investigación, por exemplo, no tema de incendios forestais non traballo, pero se coñezo colegas da Escola Politécnica Superior de Enxeñería no campus de Lugo que teñen actividades fortes con colegas das universidades do norte de Portugal. De feito, eu mesmo, por un tema no que no xurés, pois estamos falando un pouco na protección das abellas e un pouco da mela a ambos lados da fronteira e como protexer o parque, etc. E en ese caso fixemos, e o fixemos coa xente de ali, precisamente, en ese caso, gracias ao financiamento que veu a través tanto do Eixo Atlántico como da Xunta de Galicia. Eu, de feito, un dos elementos que antes o nombrou aquí e que dá a colaboracións efectivas sobre problemas medioambientais é o programa Jacobus. Dentro do meu grupo de investigación, todos os anos, podo decir que recibimos tanto investigadores do norte de Portugal como que eu mando os meus a Porto. De feito, debemos de ser o noso grupo un dos afins a eso. E normalmente sempre poñemos en riba da mesa cuestións e facemos cuestións medioambientais. A veces son temas da auga, de ter unha mellor xestión da auga nas cidades, etc. E o programa Jacobus, a verdade é que, dende o punto de vista universitario, si diría que todas as fontes de financiamento as que podemos ter e non hai nada como ese programa que dá que investigadoras mozas investigadores mozos vayan dun lado a outro, vanse tamén xenerando lazos de traballo que logo fructifican. E ese é un elemento que se che podría dicir, e os 2 que tú sinalas nos incendios forestais os coñezo, aínda que eu non traballo,
E, vaya, concordo co que tú sinalas. Unha das miñas liñas de investigación é justamente o medio ambiente, non? E, además, como membro da DEGA, era o que me faltaba a min de non facelo. Ainda que non son moi activos, son máis ben membro da DEGA cotizante, non? Xa fago o medio ambiente da outra parte, non? Pero sí, concordo contigo, ademais, e por iso antes quería decir que cando falamos de desenvolvemento sustentable, se non metemos a variable ambiental, social e económica conxunta, non concordo cando se fala de desenvolvemento sustentable económico. Eu eso non estou de acordo, me parece que xa a palabra é moito máis poderosa, por que poñer adxetivos? E se non facemos un tema medioambiental para mellorar as persoas, o benestar, por tanto, a súa economía, por tanto, o aspecto social, cultural, demográfico, etc., non facemos as cousas ben. Claro, que a relación máis institucional, sobre todo no que falábamos dos convollos, que aí xa estamos falando a nivel a mobilidade. Eu aí a aproximación que teño de coñecemento é un pouco científica e un pouco como lector. O que si vexo é que entre Galicia e o norte de Portugal non hai ningunha dúbida en que eses elementos de conectividade debe ser unha das áreas onde máis xente movemos, sin lugar a dúbida, pero non coincide con eixos estratégicos tal, é dicir, o que é, por poñer, a ver, agora aquí entraríamos en opinións, eu prefiero uns convollos que tuveran máis radiais, máis como a Centro Europa, aínda que non vou a denostar o AVE, está ben, non? Pero por algo hai que empezar. Pero eu que si vexo é que dende Galicia ao norte de Portugal o elemento de facer ese eixo atlántico está nas prioridades, pero desafortunadamente en canto nos movemos hacia o leste xa non é tan en prioritario, teñen outras conexións. Pero sería moi importante, de feito eu creo que é unha das carencias máis grandes que temos agora é que temos unha gran mobilidade por carretera, por autobús e por, camións, etc., pero sabemos que o tren é un elemento fundamental á hora de minimizar as emisións e de ter incluso maior ecoeficiencia, é dicir, menor gasto enerxético por kilo de mercadoría que transportamos e por persoa que transportamos, non? Eso hai estudos de abondo que dicen iso, pero para eso temos que ter un convollo en condicións, senón non é alternativa, non? E aí se ve, eu, por exemplo, ves o Porto de Vigo, o Porto de Leixós, e prácticamente hoxe en día é como un único porto, non? E, además, se están colaborando moi forte e orientando moi ben as súas tal. Por qué? Porque que senón nós non vamos poder competir con Rotterdam, non vamos poder competir con Ámsterdam, o sea, con Amberes, perdón. Por qué? Porque, evidentemente, ora, ao conxunto de Vigo, do Porto de Vigo, por exemplo, co Porto de Leixós, sí pode competir con Rotterdam, sí pode competir, pero por separado non, nos ganan eles, porque levan moitos anos tendo unha capacidade para mover mercadorías, etc. Pero sí, hai moitos máis exemplos. Eu concordo, por iso eu falaba sempre dos feitos. É dicir, os feitos é o que nos dá a clave e cada vez ten que haber máis. E chega un momento que trasladar os feitos desde pequenas gotas de auga, aínda que moitas gotas de auga nos dan un vaso, require un empuxe a nivel institucional máis grande, non? Eu falaba ahora desde un punto de vista, se me permites, para responder ao que tú decías, universitario, e si che podo decir que eso está na preocupación dende os investigadores mozos e mozas aos máis, no meu caso, vamos chamar senior, eles chamanme maior, pero vamos a deixar si en senior. Pero sí que é un traballo que facemos, non sei se con isto respondín dende o ámbito universitario a túa inquietude que comparto ao 100%. Totalmente, non sei se queredes decir dende outra perspectiva. Sí, eu quería complementar un pouco. Tamén, efectivamente, a ver, cando faron os incendios de Pedrógao Grande, postos a entrar en feitos, o primeiro goberno que se pronunciou e que mandou xente ali foi a Xunta de Galicia. O primeiro colectivo de bombeiros que saliu de fora da rexión centro de Portugal, mesmo antes que de outras rexións portuguesas, foron o Servicio contra Incendios Forestais da Xunta, é dicir, foi unha resposta rápida.
Despois sí que hai, eu son coordinador regional do POCTEP, do Programa de Cooperación para o Desenvolvemento España-Portugal, co cual sei un pouco, de feito, o bolígrafo este que estábamos ciscando a medias, este bolígrafo é de Silifo, que é un proxecto precisamente de loita contra incendios forestais en toda a fronteira hispano-portuguesa. Esta área acolle en Portugal todo o que é o Portugal continental, a pequeniña rexión de Lisboa e Vale do Texo, e na parte española, Galicia e Extremadura completas, e a parte máis occidental de Andalucía e de Castela e León. Todos estes están colaborando en este e en varios outros proxectos máis de loita contra incendios forestais. Outra cousa é que chegue, non chegue o que sexa. O Eixo Atlántico, que eu non o mencionei para nada en este caso, é unha asociación de cámaras, de concellos, co cual, claro, cada quen ten as competencias que ten, non é o seu meterse en ese tipo de cuestións. E no do comboio, no do tren, personalmente comparto plenamente a situación. Os meus compañeiros do ECT que mencionaba antes, cando veñen de comboio, cando veñen de Portugal para Vigo, blasfeman en 8 idiomas, porque é imposible facer un plazo razonable. Como eu non son goberno, pero, de alguna maneira me toca de estar con cara de xunta en esta mesa, e todos os anos hai unha cimeira ibérica no que se reúne o presidente do goberno español co primeiro ministro portugués e cos seus ministros, e as comunidades autónomas e as rexións portuguesas elaboramos propostas e manifestamos unha serie de peticións, de prioridades para eses cumios ibéricos. Unha das primeiras que figura, a primeira é que poden intervenir as comunidades autónomas e as rexións en estes cumios, que queremos que algo de sentido común, pero que o xacobinismo imperante non admite. Pero a segunda probablemente sexa reclamar un tren en condicións. Ben sabemos que hai unha serie de problemas, porque o tren Celta, que actualmente está en vigor, eu non son o máis maior de todos, pero sou dos maiores desta mesa, e os vagóns que ten o tren Celta son os mismos que tiña o tren que había entre Pontevedra e Santiago cando eu tiña 20 anos e estaba estudiando aquí. Literalmente son os mismos, que a Renfe alugoullos a Refer. É dicir, non estou exagerando, é real. Ese tren Celta funciona daquela maneira, por dicirlo algo. Normalmente ten problemas, se para e demais. E sempre se pide a súa melloría, o cual non entorpece a petición que se fai dun tren rápido de alta velocidade que sirva tanto para transporte de viaxeiros como de mercadorías. O problema aí está no sistema de financiamento, está metido na rede modal da RTNT, que é a rede de transportes europeos de ferrocarril e de que ten a Unión Europea, e estamos tratando desde hai tempo de poderlo axilizar para que vaya máis axiña. Agora parece ser que Portugal sí que está tomando o asunto máis en serio e xa o ten metido e está empezando non só na electrificación, sino no avance deste tren, e na parte española faltaríalle o tramo que vai a salida sur de Vigo, que é o complicado, e o cacho que pode ir desde ali hasta Guillarei, que son 18 km, se non recordo mal. Co cual, non vamos facer hasta que este outro este avanzado para que chegue a tempo ou incluso un pouco antes. Pero que é un asunto no que en todas as cumbres ibéricas, sempre desde Galicia, desde o norte de Portugal, se reclama, con intensidade. Que vai adiante, é algo que me excede. Porque, claro, os plazos que se están dando, estamos falando, Portugal di que vai non acelerar, que pode estar no 2028 ou 2030, co cual, a mí vai-me pillar xubilado, os demais non sei, pero non son plazos excesivamente rápidos. Non sei, o teu nome tiña a palabra este rapaz de gafas. Perdoa que non sei o nome. Fui antes un dos intervenientes, Luís Fontenla, pola docentes de portugués. Nada, simplemente estaba a ouvir con moito interese todas as vosas intervencións e, aparte de que vexo que o comboio é un dos asuntos chave, porque todo o mundo falou dele, eu creo que há tamén outro asunto que é a vontade de entenderse. É o que máis subiu hoxe de mañá,
E aí eu quería, non vou dizer partir unha lanza en favor do goberno, porque non é o meu papel, nin faría iso, mas sin que indicar que talvez ás veces os prazos e os ritmos, unha vez que pasamos a coñecer mellor como funciona o sistema educativo, por exemplo, no caso do ensino, porque foi falado pola Academia que evidentemente non é aceitável ir tan demorados na aplicación da Paz Andrade, eu vou dizer, nesa vontade de entendimento, que no caso da docentes a nós o que nos interesa é que avance. Non sabemos como de rápido, mas polo menos que non freie, que non pare. Creo que é unha mensaxe que quería transmitir, porque vou colocar un caso, traballo nun centro de adultos, a lei dos centros de adultos saiu no 96 e até o 2005 non saiu un decreto para pôr, digamos, os pontos sobre os is de como se coloca na práctica esa lei. Nos esperemos que non sexa en 2024 que saia un decreto de ensino para a Paz Andrade, mas que avance a cousa máis do que dicer ten que ser xa. Agora xa sabemos que tal vez non sexa xa, mas que non pare. Eu creo que esa vontade de entendimento que eu pediría a todos os que nos podan ouvir é que, esa era a miña mensaxe. Visto que o do convoio parece que a unanimidade, nos prazos todos queremos máis presa, mas eu o que digo é que non pare esa vontade de continuar avanzando no ensino. Era só iso. Concordo totalmente. Mira, por exemplo, por decirche, cando chegamos nos no 2018, unha das teimas que tiñamos era atinxir que houbera mestrados interuniversitarios entre as universidades galegas e as universidades do norte de Portugal. Tardamos 5 anos enteros. De feito, este curso é o primeiro onde se oferta o primeiro curso. E eu estive ligado moi directamente a ese proxecto polo tema da transformación digital e empezar como traducir os datos, eran softwares diferentes de sistemas, é dicir, foi montar un castelo dende primeiro xa mover as terras de desplazamento, non? O sea, pero bueno, é o que tú dices, sin freno, tal. Claro, ahora facer o terceiro xa vai ser moito máis fácil. Claro, os 2 primeiros costaron. Pero ahora, por qué? Porque hai que entenderse, hai que ver como temos, como facemos, etc. Pero claro, se non se pon o que tú dices, forza impulsora, eu estou de acordo nesto do Paz Andrade, é fundamental, é sempre dando, porque logo despois colles máis velocidade, eso é verdade. Pero sí, era para poñerse un dato 5 anos, pero é que tuvemos que chegar ata definir o algoritmo de software de traslado de datos. É dicir, eu non pensei que había que chegar tan abaixo, non? Pero é así, eso é a realidade. Ahora xa está feito e ahora xa vai permitir. E xa, empezamos con varios másters e doutoramentos. Os grados o deixamos para primeiro poñer os mestrados, pero o seguinte, é dous, sí. E así foi, pero que foi o que o proxecto UNIR, non? Exacto. Pero é por poñer un exemplo que lago, claro, eu cando vía dicía, isto para o 2020 xa o temos. Veu a COVID polo medio a peste, pero non lle botemos a culpa á peste. Ese era igual, independentemente da peste, porque non dependía diso. Nada, era por comentar que concordo, non sei. Había máis preguntas? Sí, adiante. De falar, de coordinación. O caso do convoio que estábamos a falar e todo mundo está de acordo en que realmente non há servizo. O convoio Celta son antigo, por qué? Portugal electrificou a liña do norte até Valenza e a liña até Tui e Valenza tamén está electrificada, mas son incompatíveis. A liña portuguesa é 25.000 voltios, a liña española son 3.500. Só é 25.000 voltios na alta velocidade. Por tanto, o convoio Celta non pode ser un convoio eléctrico, é un convoio de gasoil e claro, convoios de gasoil agora, pois, xa son moito antigos. Ten que parar na carretera para cambiar os maquinistas
maquinistas porque non estaban habilitados ata hai 4 anos. O maquinista galego non podía conducir en Portugal, e o portugués non podía conducir en España. Ben, iso era bon porque así paraban en Tui. Agora xa nin en Tui paran. Eu ouvi dizer que a prioridade do governo português era que o comboio viesse pela Galiza e da Galiza para o resto de Espanha. E o governo de Espanha exige que vá primeiro a Madrid e de Madrid para a Galiza, de forma que há esse problema político. Portugal não aceita que vá a Madrid, primeiro vem à Galiza. Sí, sei no, e ademais estou especialmente agradecido á ministra Bruñosa, que foi a que tivo que liderar esas negociacións, embora ela é ministra de Política Regional, porque ela plantouse diante do Ministerio Español e disse que non, que para Portugal o prioritario era a liña cara ao norte e non cara ao oeste, ao leste. E entón, ao fin, España teve que aceptar, o cual agradezo, e agora o que é o prioritario, o comboio prioritario en Portugal é a liña que vai Lisboa a Porto, que tamén ten moita lógica en clave interna, e vai seguir do Porto até Galiza. Bueno, ese 28-30 que a ver da velocidade, pero bueno, esa é outra cuestión. Disculpa. Nada, eu simplesmente dizer que son pois asuntos que superan o ámbito das nosas competencias municipais e entón non quería intervir moito, mas a nivel persoal, se me permite, ás veces hai cuestións que nas administracións públicas pois que levan moito tempo resolver, hai problemas como que comentaba o vicerreitor, mas ás veces noutros asuntos, e eu, por experiencia propia, a min gostaríame facer moito máis do que se está facendo no Concello, mas a entraves, a problemas estruturais en determinadas cuestións que non nos deixan avanzar o que queremos, non? Mas aquí, por exemplo, hai aspectos como o do comboio que pode ser un aspecto pois difícil de solucionar, mas a outro, por exemplo, eu viaxei bastantes veces a Porto no comboio e se quero regresar de Vigo a Compostela non podo, teño que ficar ali a dormir e non acho que por un tren, un comboio de Vigo a Santiago despois das 10:30 da noite sexa un grande entrave, non? E quanto ao ensino de portugués nos centros de ensino, eu veño da docencia, eu son profesor de ensino medio e acho que tamén é unha vontade políticas tirar novas prazas de portugués no ensino, non se trata de que o software pois é incompatível ou que haxa aí un entrave moi grande, non? Entón, os políticos debemos ter a vontade para os problemas que se poden solucionar sen grandes investimentos en un curto espazo de tempo que se vayan solucionando, non? Isto que digo é unha opinión persoal miña máis que como representante do Concello de Santiago. Bom, eu quería, en primeiro lugar, agradecer as palabras de Xosé Lago, exagerando moito o meu papel nestes asuntos da organización. Depois, trazer a miña sorpresa por ese impedimento legal para que entidades de outros países estexan representadas no Observatorio da Lusofonía. Para mí é sorpresa. Seguro que ten algunha lógica, mas neste caso quería tamén trazer para a mesa o título do propio observatorio. Nós, durante o proceso de consultas públicas, fixemos unhas propostas formalmente a través dos canais oficiais para que se incorporase unha serie de entidades. Alguna delas estaba aquí representada como o Grupo Galabra, como a Academia das Ciencias de Lisboa, como a Academia Brasileira de Letras, e algunhas personalidades cuxos nomes tamén non convén aquí citar. Mas claro, se o título é Observatorio da Lusofonía e os integrantes dese observatorio son galegos e portugueses, se callar había que mudar o nome e colocar Observatorio Luso-Galaico.
porque, claro, se entendemos a lusofonía como abranxente de todas as realidades que hai no mundo, estamos a falar dun ámbito xeográfico, económico e político bastante máis amplo. Entón, ese é un aspecto que xa temos comentado durante o proceso de elaboración dese observatorio e un bocado contradictorio. Por tanto, sería conveniente procurar a fórmula para que o resto dos continentes, polo menos, estexan representados. Ese é un ponto que quería comentar. En relación á intervención do secretario xeral da UCLA, agradecer o seu vídeo, a pesar de que non pode estar aquí presente, e agradecer tamén a Rui Lourido o seu empeño, a súa receptividade constante. Naturalmente, depois de Santiago de Compostela, há outros posibles candidatos galegos, outras posibles cámaras municipais que poderían ter interese, e nese sentido reitero o agradecimento á abertura desta Unión de Cidades Capitais da Liga Portuguesa, que é previa á CPLP, se non me engano, foi criada mesmo antes da CPLP, e que teñen a paciencia suficiente para que os galegos teñamos esa xanela de oportunidade. En relación ao César Vila tamén, agradecer moito a súa intervención e trazer para a mesa algo que podía ter citado aquí esta mañá o señor decano da facultade, Elías Torres, e é que nunha altura foi realizado en Santiago de Compostela un encontro moito importante con efeitos moito positivos que tiña por nome Latín en Pó. Nunha das reunións da Academia recentes foi comentado justamente esta idea que queríamos presentar directamente á señora presidenta da Cámara Municipal, Goretti, e esperamos levar, por tanto, un proxecto máis detallado, máis concretizado, sen presa, mas sen pausa. Non é algo urxente, mas é algo importante trazer justamente para Santiago de Compostela o mundo da lusofonía de facto real, non só con discursos, senón converter de alguna maneira Santiago de Compostela en ponto de referencia de todos estes territorios que falan a lingua portuguesa e de alguna forma tamén, en termos estratégicos, axudar a que moitos destes países africanos teñan unha porta de acceso a Europa que non sexa exactamente o aeroporto de Lisboa. Pode haber outros aeroportos tamén, non é? Para a entrada a Europa. E son estes comentarios que quería deixar. Obrigado. Se me permitem só uma palavra sobre esta situação da lusofonia, quer dizer, a sociedade civil é fundamental para que os poderes centrais do Estado se movam. Na lusofonia, como sabem, tivemos uma guerra colonial desastrosa de um Estado fascista português que quis manter, para além dos séculos, o seu domínio, não é? As guerras, pelos vistos, continuam neste atual século, também com muitas intenções neocoloniais, mas a lusofonia foi retomada pela UCLA em 1985, 7 anos antes da CPLP, e por ser uma união de cidades, foi possível estabelecer essa relação com os massacrados 5 países africanos. E, portanto, não foi fácil, mas foi mais fácil ser através da sociedade civil, as câmaras municipais. E, portanto, só 7 anos depois, os países, vendo que realmente não havia motivos para não aceitar regressar a um convívio, esses 5 países aceitaram juntar-se aos outros 3, Portugal, Brasil e, enfim, os restantes, e fazer a CPLP. Portanto, vocês estão no bom caminho. Há que a sociedade civil pressionar o Governo da Galiza, o Governo de Portugal, para que esta língua comum se possa florescer nos outros continentes e non só na Europa. Obrigado. Moitas grazas. Se vos parece, rematamos aquí. E nada, ahora toca o almoço, que é o que toca, digo eu. Así que moitas grazas. Veña, unha aperta.